Sí, vou. Esa silla está estropeada, me parece. Non te preocupes. Sí. Estírome moito e... Non sei se queres cambiar a silla para estar máis cómodo. Como digades. No, como queires ti, como queires ti. Eu estou ben, pero... Non digo porque sei estropeada que está... Non te preocupes, eu estou ben, gracias. Sí. Boas. Cando queirades. Sí? Comezo eu, vos dou a benvida, vos dou a palabra e logo retomo eu. Xa, sí, vos parece ben? Como queires, sí. Eu non sei nada de protocolo. Se me escoita, verdade? Bueno, pois benvidos, benvidas as persoas aquí presentes, tamén as que nos siguen a outro lado da pantalla. Moitas grazas por estar hoxe aquí neste segundo congreso que leva por título Galicia e Economía Social e Solidaria. E se hoxe estamos neste segundo congreso é porque houve un que o precedeu. Hai agora un ano pechábamos unha primeira sesión, podíamos dicir, deste congreso, no que acordamos as persoas ali presentes que pagaba a pena continuar, que tiñamos que darlle continuidade a este esforzo colectivo que é a economía social e solidaria. Daquela, nese primeiro congreso, eliximos o título de Recoñecendo a economía social e solidaria. Queríamos saber cales eran os principios, os valores, as persoas, os emprendementos que configuraban esta economía social e solidaria en Galicia. O fixemos e, como digo, decidimos e acordamos que queríamos volver a vernos hoxe aquí, un ano máis tarde, xa dende outro título. Xa nos recoñecíamos. Agora queríamos ver como nos artellábamos. E por iso, este segundo congreso, Galicia e Economía Social e Solidaria, leva por título Artellando o Mercado Social e Solidario. Antes de comezar, quero, en nome de todas as persoas que formamos a Rede de Economía Alternativa e Solidaria de Galicia, agradecer ás institucións que fixechedes este espazo posible. En primeiro lugar, a Deputación da Coruña, grazas ao seu financiamento, hoxe podemos estar aquí, non só aquí, tamén facendo outro montón de actividades, outro conxunto de actividades que, insisto, fan posible a existencia de REAS e o traballo que defendemos. A Deputación da Coruña está hoxe aquí representada por Xesé Regueira, moitísimas grazas pola túa presenza. E, por suposto, tamén ao Concello de Carballo, que nos acolle hoxe aquí neste fermoso edificio, que nos acolleu onte, nesa feira da que tanto desfrutamos e que nos permitiu achegar os nosos modelos de economía ás cidadáns e cidadás de Carballo. E temos hoxe aquí a presenza, por unha parte, de Daniel Pérez, alcalde, moitísimas grazas, e de Iván Andrade, concelleiro. Se vos parece, antes de comezar, me gustaría darlles a palabra para que, bueno, se dirixan a todos vos. Moitas grazas. Adiante. Moi bons días a todos e a todas. En primeiro lugar, quero darvos a benvida, no nome do Concello de Carballo, a esta xornada dedicada á economía solidaria. É unha satisfacción ver reunidas aquí as persoas que estades comprometidas co desenvolvemento sostible, coa innovación social e co fortalecemento das nosas comunidades.
Carballo hoxe é un punto de encontro para reflexionar e construir unha maneira distinta de facer economía. Unha economía que, como ben defenden redes como REAS, sitúa no centro as persoas, o ben común e o compromiso co territorio. E ese é precisamente o obxectivo que perseguimos dende o Goberno Municipal de Carballo. Dende o Concello temos claro que nese momento o local non pode apoiarse só en cifras ou en infraestructuras, debe basearse tamén nos valores de participación, de cooperación e de responsabilidade social. A economía social somos conscientes que ofrece un camiño sólido para iso e queremos seguir avanzando nesa dirección. Un dos ámbitos nos que a Administración debe marcar a diferencia é na compra pública responsable. Estamos a traballar para que a contratación que realizamos, xa sexan servizos, obras ou subministracións, incorpore cada vez máis criterios sociais e ambientais. Sabemos que cada euro investido dende o público é unha oportunidade para apoiar a creación de emprego digno, para reforzar o tecido local e para impulsar proxectos que melloren a vida dos nosos veciños e das nosas veciñas. A economía social tamén nos lembra algo fundamental, que os cambios máis transformadores son feitos en comunidade, colectivamente. Por iso queremos agradecer o traballo das entidades sociais, cooperativas, asociacións, emprendedores e movementos cidadáns que participades nesta xornada. Sodes parte esencial do que Carballo é e do que queremos chegar a ser, un concello dinámico, participativo e aberto á colaboración. Desde a Alcaldía mantemos un compromiso firme coa participación cidadá. Queremos un concello que non só xestione ben, senón que escoite, que dialogue e que incorpore as voces da veciñanza e das entidades na toma de decisións. Ese é precisamente o espírito que guía moitos dos nosos proxectos, nomeadamente o que son os concellos parroquiais, e que tamén, lóxicamente, inspira esta xornada. E, por suposto, falamos de economía social cando falamos de servizos públicos que se xestionen con criterios de sustentabilidade, de innovación e de proximidade. Desde recollida de residuos ata programas de inclusión, buscamos modelos que melloren a eficiencia sen perder de vista o máis importante, o benestar dos nosos veciños e das nosas veciñas e o cuidado da nosa contorna. Esta xornada eu creo que é unha oportunidade para aprender, para tecer novas alianzas e para seguir construindo un Carballo máis xusto, máis sostible e máis preparado para os desafíos que seguramente vamos a ter que afrontar no futuro. O voso coñecemento, as vosas experiencias e o voso compromiso son fundamentais para isto. Quero agradecervos a vosa presencia e desexarvos un día cheo de reflexións, de útiles, de conversas productivas e de novas ideas. Moitísimas grazas a todos e a todas. Bueno, bo día a todas e a todos. Eu creo que despois do que acaba de decir Dani, pouco máis podemos aportar. O único que agradecer a REAS que escolleran Carballo para organizar este congreso, máis en concreto, pola parte que me toca, agradezo moito que se fagan actividades neste edificio que estás pensado para a formación e para o emprego. Entonces, moi ilusionante para nós que se fagan aquí este tipo de proxectos. Novamente agradecer tamén a organización da Feira de Economía Social que tivo ante lugar na Praza do Concello, na que eu ademais tuve a oportunidade de participar nese debate sobre vivenda colaborativa que foi moi interesante, no que ademais eu persoalmente aprendín moitas cousas dese concepto, como decía Dani, de cousas innovadoras e dese concepto social que teñen ese tipo de vivendas. Agardo que sexa unha xornada moi fructífera, moi participada e participativa, que se aprenda, que se ensine, que se escoite. Sobre todo quero recalcar unha vez máis o compromiso do Concello de Carballo, como ben dicía o alcalde, todo o que ten que ver coa sostenibilidade, co ámbito social, co ámbito colaborativo. Un pouco máis. Moitísimas grazas por estaros aquí en Carballo. Bueno, moi bo día a todas e todas. Eu, primeiro, darte as grazas a RES, en nome da Deputación, por permitirnos colaborar en algo que consideramos tan necesario. Vou intentar dicir por qué, non? Eu creo que estamos nun momento xeopolítico absolutamente convulso. Afortunadamente, vexo por aquí xente que levan
unha sandía na súa roupa, donde unha serie de oligarcas a nivel mundial non contentos con dominar a economía, intentan dominar tamén os gobernos e incluso cambialos se é necesario por a vía da forza ou da chantaxe económica, é onde cada vez eses oligarcas acumulan máis poder, máis economía e empobrecen máis as sociedades. E non é só unha cuestión de África ou de Asia ou de Oriente Medio ou das portas de Europa, é unha cuestión que podemos percibir cada día ao pé das nosas propias casas. Por lo tanto, a economía social cada vez manifestase como máis necesaria e non como un modelo bonito que se pode elixir, senón como un modelo necesario e fundamental para contrastar con ese outro tipo de economía. A economía social permítenos reivindicar un modelo diferente, como decía o alcalde, donde as persoas e donde o planeta estén no primeiro plano diante de conceptos como da economía. Por lo tanto, eu agardo que este foro que propicia REAS, que é un foro de encontro, pero tamén de reflexión, pero tamén ten que ser un foro de acción, sirva para justamente contrastar que hai modelos económicos por o que temos que loitar como civilización, non só como un modelo económico porque sí. Eu creo que agora mesmo está en xogo a civilización e o concepto que temos de humanidade. Por lo tanto, creo que son moi necesarios desde todos os planos. Hoxe aquí, mirando así o que está programado, vamos ter a oportunidade, ou ides ter a oportunidade de coñecer modelos colaborativos en enerxía, pero tamén en financiamento, en comercio xusto, en comercio colaborativo, en consumo responsable, que a mí me parece moi acaído telos, pero tamén me parece urxente divulgalos de cara a fora. Eu creo que temos que facer partícipa a sociedade de que cada euro que gastamos, de como gastamos, é, de alguma maneira, emitir un voto no modelo económico que queremos. Por lo tanto, ten unha pegada concreta. Cando gastamos un diñeiro aquí ou alá, estamos tamén elixindo que tipo de economía queremos construir no futuro. Por lo tanto, eu agardo que a economía social, ese contraste entre unha economía que empobrece, que de alguma maneira nos transmite que hai unha escaseza a nivel mundial e que temos que tomar medidas urxentes e que provoca guerras sempre entre pobres, teña un contraste necesario con un modelo que afonda na distribución da riqueza, nunha sociedade máis xusta, no consumo responsable, pero sobre todo na esperanza de que como colectivo, como seres humanos, sexamos capaces de entender que un planeta finito, con produtos finitos, os saibamos repartir con xustiza. Por lo tanto, eu agardo que as conclusións que saquemos aquí sexan positivas e, sobre todo, agardo que, ademais de un sitio onde nos encontremos, coñezamos realidades colaborativas e de economía social e solidaria, tamén miremos as debilidades que temos, porque, xa digo, non é un modelo no que elixir, sino que é un modelo fundamental que se debe impoñer. E, polo tanto, a economía social necesita escalar, necesita poñerse no primeiro plano para competir coa outra economía. Polo tanto, as conclusións sexan sobre todo optimistas de cara ao futuro, e que Carballo, que xa se está convertindo nese referente de debate en economía social acollendo este segundo foro, pois acolla moitos máis e cada vez teñamos unha economía social máis forte, máis productiva e máis elixida por o conxunto dos consumidores e consumidoras. Pois moitísimas grazas aos tres polas vosas palabras. Creo que falo en nome de todas e de todos cando digo que precisamos das institucións, precisamos que esteades do noso lado, non só financiando, non só cedendo espazos, senón sentándonos na mesma mesa, escoitando cousas como as que acabades de dicir, porque nos dan alento, penso, verdade, para continuar e avanzar, así que de verdade, honestamente, moitísimas grazas. Eu teño aquí unhas palabras que quizá reiteran algo do que vos dicíades, pero como xa as teño escritas, as vou ler se non vos importa. Urxe coidar a vida. Urxe coidar as vidas. Ante un sistema que devora os nosos corpos e a nosa terra, compre soñar, crear, inventar alternativas que, dende o colectivo, ofrezan formas distintas de habitar este mundo.
E compre facer destas alternativas posibilidades reais ás que acceder e dende as que intervir as nosas realidades. A economía social e solidaria, penso, é hoxe unha alternativa soñada e creada, que xa é posible, pero precisa medrar, visibilizándose, fortalecéndose, abríndose a novos espazos. Este congreso, como dicíamos antes, sucede a outro, pero sen dúbida deberá preceder a moitos máis. Porque nun momento tan complexo como que nos está tocando vivir, e aínda que como sociedade de vez en cando nos acheguemos a outros modelos quizáis máis escuros, penso que a economía social e solidaria, escoitaba outro día esta frase que me encantou, debe ser ese lugar ao que, cando queramos volver, ten que existir. Así que, benvidos de novo, benvidas a todas, fortalecemos este lugar, porque antes ou despois haberá moitas persoas que nos necesiten. Moitas grazas a todas e damos comezo a este congreso. Moitísimas grazas, de verdade. Foi un placer escoitarvos. Bos días, moitísimas grazas por estar aquí. A min teño agora un doble papel. Un é un pouco como o cura na misa, que é volvernos a recordar que é iso da economía social e solidaria. Eu de pequena fun moitísimo a misa e sempre se decía máis ou menos o mismo e aínda así non me lembro. Entón, creo que non, que está de máis volver a recordarnos que é isto, volver a poñer o marco e que todas aí vamos ben do que estamos falando. E despois tamén abrir o tema que sería o tema central deste congreso, que é como mudamos as relacións de mercado, como non solamente temos que producir de outro xeito, sino que tamén temos que conseguir que as lóxicas do mercado estén alineadas cos nosos propósitos, vale? E para eso, pois, xa vos presentarei a dúas persoas que colaborarán con nós nesta reflexión. Vamos co título deste apartado. Nos somos ambiciosas, estamos xa mudando a economía e pensamos que temos que mudar as lóxicas do mercado. Este é o noso reto. Para falar de mudar a economía, temos que ter en conta que a propia economía social e solidaria como movemento transformador que é, se sitúa con ese obxectivo claro. Pero para falar dese obxectivo, creo que moitas veces non temos como a conciencia crítica ou os conceptos claros de onde empeza e onde acaba a economía solidaria, que é, que non é, que queda dentro, que queda fora. E por eso queríamos abrir esta mesa facendo unha pequena reflexión sobre isto. A min axúdame
todas as palabras que foron ditas ata aquí, non? Axúdame a reflexión sobre que como civilización, como sociedade, como colectivos humanos, todas estamos de acordo en que a democracia é mellor que un sistema autoritario. Todas estamos de acordo en que debemos procurar a igualdade, en non ter discriminación. Nos parece injusto que as persoas que pola súa condición de nacemento teñan menos oportunidades que outras, non? E como civilización compartimos ampliamente estes principios. Sen embargo, xusto no ámbito da economía, facemos como se fora, bueno, aí non, non? Aí que manden os que teñen pasta, aí que busquen os seus intereses e dá igual se xeneran desigualdade, aí a culpa da pobreza é dos pobres, non? Aí se hai discriminación será porque non hai suficiente meritocracia. Non sei se estamos nunhas lóxicas do que sería a economía, que é unha parte fundamental e material do sostenemento das sociedades, e xusto nesas lóxicas, que son as lóxicas en realidade de organizar os nosos recursos e as nosas tarefas para atender as necesidades, pois todo eso deixamos que estea secuestrado por modelos anticivilizatorios, non? Así de heavy empeza esta presentación. Entón, como resposta a esta incongruencia, a economía social e solidaria desplega 3 eidos de traballo. O primeiro eido é ter unha teoría crítica, é dicir, ser capaz de analizar realmente que é o que fai do sistema económico e do modelo económico algo anticivilizatorio. Moitas veces decimos que el dinero todo o empodrece, non? Pero é o diñeiro? É o diñeiro en sí? Ou outras veces decimos que a xente é egoísta por natureza. Pero iso é verdad, cando ao mesmo tempo estamos vendo manifestacións de solidaridade e comunitarias todo o tempo. Non sei se me entendedes. Nos patina un pouco a teoría, non sabemos moi ben explicarnos por que este secuestro. Non? Por que funciona este secuestro? Entón, unha parte da economía social e solidaria é facer unha análise crítica de por que que nos vale e que non nos vale, ou por que non nos vale este modelo capitalista, non? Económico. Non? E dentro desa análise crítica descubrimos que algunhas cousas que non nos valen son que se basa en presupostos ideolóxicos que son mentira, como a meritocracia. Tamén se basa en non visibilizar nin ter en conta moitas tarefas e recursos que son fundamentais para sosternos, como, por exemplo, todo o traballo de cuidados que nin sequera forma parte das nosas contas económicas, pero sin o cal non estaríamos vivas, xa nin para consumir, nin para traballar, nin para nada. E tamén na mentira de que os recursos do planeta son infinitos, ou, ao mellor, xa sabemos que son finitos, pero eu os extraigo e mentras non mos cobren e deixe unha desfeita e ninguén me pida nada, pois tiro para adiante. Entón, digamos que esta economía está basada en presupostos que non son verdadeiros, pero que na medida en que ideolóxicamente funcionan como verdadeiros, deixamos que ese secuestro funcione e que a súa lóxica perviva. E dentro da lóxica, o corazón da lóxica, o corazón é que a economía capitalista busca o beneficio, busca
non que se retribúa unha aportación de traballo, non que se retribúa por un material que aportas, sino que se eu poño 100 euros de capital, poida obter 120 de la nada. Non sei se me entendedes, o sea, que simplemente se multiplique. A lógica especulativa, digamos, é consustancial á lógica capitalista. Por eso, a financiarización da economía e como cada vez pesa máis esta lógica. Polo tanto, na análise crítica, o punto de que a economía capitalista, e non sei vos, pero eu cada vez teño máis xente ao meu arredor que os seus bancos a convencen de que poña o seu aforro en non sei que fondos de bolsa, en non sei que fondos de bolsa, e resulta que xente afín, xente que estaría a priori do noso lado, está invertindo en el enemigo. Non sei se me entendes. Pero, por que o fai? Porque a lógica é clara. Eu poño un diñeiro aí e me ten que dar unha rentabilidade. E todo o demais dá igual. E esta lógica funciona dunha maneira aplastante e cada vez permea a máis persoas. E hai outro apartado desta lógica que é, obviamente, que quen máis capital ten, máis manda, non? E entón, isto vai producindo como unha especie de acumulación de riqueza en poucas mans, porque se quen máis forza ten para defender os seus intereses e quen máis diñeiro ten, cada vez esa persona vai a ter máis forza e máis diñeiro e máis forza e máis diñeiro e as desigualdades sociais se están a disparar. Entón, temos que entender que estas son as lógicas que non nos valen. A da rentabilidade sin límite e a da autoridade, a de que canto máis capital teño, máis mando. Por eso, cando formulamos alternativas, vamos aí, ao primeiro lugar. Vale. E a estas que decía antes, de considerar os cuidados e o planeta como medio tal. Pero, aparte desta visión crítica, logo hai outra parte na que nos desplegamos como economía social e solidaria, que son as nosas prácticas, non? Nós non somos académicas, nin teóricas, nin ministras de ningún tipo de religión, sino que somos xente que estamos facendo a economía doutro xeito, no día a día, non? Facendo cooperativas para, en vez de que te contrate unha empresa e te explote, pois con compañeiros e compañeiras poder prestar ese servicio e poder cuidar as nosas condicións laborais e tomar as riendas económicas do noso destino, pero tamén consumindo de outros proxectos, etc. etc. A economía social e solidaria é, sobre todo, unha rede de prácticas concretas, reais e cotidianas, non? Que nos xuntamos pola desesperación, hai que decirlo así, porque estamos a contracorrente todos os días e enfrentándonos todos os días a 1000 problemas, e a forma de sosternos tamén é acompañándonos con outras, non? E aquí vamos á terceira pata do que é a economía social e solidaria, que é a pata do movemento social. O que une esta análise teórica e esta práctica e que nos permite avanzar é unirnos en rede, por eso existe REAS, non? Que existe a nivel de Galicia e a nivel de outros territorios, pero tamén existe a nivel estatal e tamén existe outras organizaciones a nivel europeo e internacional. E este movimento, no cual nos somos debedoras de todo o movimento da economía social anterior, do cooperativismo, tecemos alianzas de outras fórmulas, incorporándolle se cadra un elemento máis ambicioso no que ten que ver co ambiental e coa beta feminista, non? Coa cuestión esta dos cuidados que falábamos e da igualdade. Pero neste movimento social é o que nos permite ir combinando esta teoría, práctica, teoría e expandindo un pouco a nosa proposta, non? Hasta aquí a dimensión así máis sobre que é mudar a economía, por que estamos mudando a economía. E agora, para abrir a parte que xa sería de, vale,
que papel xoga cambiar as lóxicas do mercado na nosa economía. Porque, ao final, moitos proxectos nosos da economía social e solidaria pois son restaurantes ou son empresas que fan vídeos ou son xente que vende café, non? E a quen se vende? En que mercado vendes eso? Para que non se perda, digamos, toda esta filosofía, para que non se dilúa o que nós temos dentro dunhas lóxicas de mercado convencional. Por eso, desde REAS se impulsa eso que chamamos o mercado social, e para afondar neste mercado social, nas súas lóxicas, sino que queremos facer con ele en Galicia, hoxe contamos coa colaboración de dúas persoas que pertencen a outras redes e ás cales quero dar a benvida neste momento. Unha, e voume pasar ao castelán, es June San Millán, compañera de REAS na Farroa, e outra es Artemi Hernández, compañero de Red Zanagos. Con ellos vamos a tener, si os parece, como una especie de diálogo para ir desentrañando sus experiencias y las nuestras en torno al mercado social. Bienvenidas, June y Artemi. Hola, buenos días. Un placer. Aquí, buen día. Bueno, vamos con el guión, que lo teníamos previamente más o menos trabajado, y yo le voy a pedir a June que sea ella quien nos explique más o menos a grandes trazos qué es lo que entendemos en REAS por mercado social. Bueno, pues día a todas y a todos. Y bueno, pues mercado social lo definimos mucho desde REAS como un instrumento y como una estrategia a la vez. Y me explico. El mercado social en sí es una red estable de consumo y de intercambio de bienes y servicios, no necesariamente a través del dinero, pero fundamentalmente sí, entre las empresas que formamos parte de la economía social y solidaria. Entre nosotras y al mismo tiempo también dirigida a consumidores conscientes y críticos, en general también, por supuesto, a toda la población, pero especialmente quizás a este tipo de consumidores, y también a ahorradores e inversores éticos, porque el mercado social, bueno, tiene el objetivo de cubrir la mayor parte de las necesidades de las personas para precisamente pues, poder desconectar al máximo del capitalismo y de las consecuencias que acarrea, ¿no? El capitalismo, que ya habéis hablado muy bien de los retos como sociedad que vamos viendo, que vamos teniendo encima, y de las consecuencias, ¿no? que produce la acumulación de capital y la maximización del beneficio a toda costa, ¿no? En las personas y en el entorno, en las comunidades y en la naturaleza. Entonces, a través de esta red se pretende generar un circuito de recursos que participe y funcione dentro de las lógicas y de los principios de la economía solidaria, que son pues, el reparto justo de la riqueza, la equidad, la sostenibilidad ecológica, la cooperación, el trabajo digno y el compromiso con el entorno, ¿no? Y es un instrumento y una estrategia a la vez porque lo utilizamos como, para mí, mercado social. Yo muchas veces explico que sería como esta parte de REAS que intenta dar visibilidad y que intenta dar espacio para que la gente conozca no solo que existe la economía solidaria y que funciona y que no es algo utópico de qué bonito sería, no, esto ya lleva funcionando seguramente toda la vida, pero en red. Este año se celebra el 30 aniversario, ¿verdad?, de REAS, Red de Redes, y en el caso de Navarra, de Nafarroa, de donde yo soy y trabajo, pues ya llevamos también 25 años, ¿no? No es algo utópico, es algo que funciona y que además, bueno, pues como este instrumento de visibilización de las entidades, esta parte como más, no es comercial, pero sí sería como esa parte de, bueno, dedicada a que las entidades también, gracias al trabajo en red y gracias a las herramientas que además compartimos entre todas las redes territoriales y las sectoriales, pues permitir que esto funcione como un altavoz, que funcione como una forma de que también les llegue trabajo y les llegue movimiento a nuestras entidades,
y también es una estrategia porque en sí misma lo que pretende es, bueno, replicarse y que cada vez llegar a más, sobre todo a más personas que trabajan desde una conciencia social y medioambiental, que al final son las personas que forman parte de la economía solidaria, y muchas veces ni siquiera alguien que tiene un negocio de cualquier tipo, pero que tiene esta conciencia social y medioambiental, seguramente, aunque no sepa de la existencia de economía solidaria, va a estar practicando la economía solidaria, ¿no? Entonces es muy importante también llegar a estas personas para que también de alguna forma se politicen quizás más, pero sobre todo formen parte de esta red de recursos y de oportunidades y de tenernos en cuenta. Hay una cosa de la que se habla mucho siempre en el mercado social, que es lo que se llama Consume Dentro, ¿no? Que fue una campaña que se hizo hace unos años y que se ha quedado como concepto ya, ¿no? Dentro de las propias entidades, la importancia de consumir dentro de entidades, consumir y contratar servicios de entidades que forman parte de esta misma lógica de modelo económico. Y un poco eso sería. Está guay la idea de desconectarse, ¿no?, del capitalismo, porque si tú montas un proyecto cooperativo de trabajo y demás, pero al final lo que ganas se lo acabas devolviendo, digamos, por tu consumo, ¿no?, pues a las mismas lógicas de antes el impacto es menor, ¿no? Hablaba también el representante de la Diputación de lo que significa la compra pública responsable y todo esto, o el alcalde, no me acuerdo. Pero para darle una mayor concreción, ¿no?, y poner ejemplos reales de cómo realmente se puede desarrollar el mercado social, te voy a pedir, Artemis, que nos cuentes qué hacéis en Rezanagos, en Canarias, Rezanagos sería como las REAs de Canarias, para desarrollar el mercado social, esta idea allí. Bueno, buenos días. Y como decía, un placer formar parte de estos espacios que me parecen súper pertinentes. A ver, primero comentar que desde Rezanagos estamos como en los diferentes territorios, estamos impulsando el mercado social, pero desde Canarias particularmente estamos quizás en una etapa un poco previa a otros territorios que quizás llevan más tiempo trabajando esta línea de manera como más continuada. Pero una de las cosas que nos parece importante trabajar desde Rezanagos es un relato común, entendible y convincente de algo que realmente es bastante complejo. O sea, estamos hablando de no solo cambiar el modelo de consumo, sino cómo influye esto a nivel social, a nivel medioambiental, a nivel de muchas lógicas que conllevan muchas relaciones, muchas interrelaciones entre temáticas y que estamos hablando de un modelo, ¿no? Un modelo económico. Entonces, nos parece como muy importante a través de las diferentes acciones que estamos desarrollando ir construyendo un relato en el que el ecosistema de agentes, de personas y entidades se puedan sentir parte, se puedan sentir representados, ¿no? Como que el mercado social es una alternativa legítima, transformadora, segura y de calidad. Que muchas veces pues nos llega como de refilón, como no entendemos muy bien, o sea, se nos hace muy complejo entender, ¿no? Entonces, en este sentido, el enfoque que estamos trabajando desde Rezanagos es entender el mercado social como un circuito de 3 ejes, principalmente, que son conocimiento, implicación y consumo. A nivel de conocimiento, nos parece importante que todas conozcamos, tanto personas individuales como entidades, colectivos, entendamos qué es el mercado social, por qué es importante, qué consecuencias tiene este modelo o qué beneficios. A nivel de implicación, en segundo eje, importante pasar de un modelo de consumo pasivo a una implicación y una pertenencia a este ecosistema, a este modelo de consumo, formando parte incluso asociándote, implicándote en estas entidades y pudiendo incluso tomar decisiones no solo en qué tipo de servicios puede dar esas entidades, sino hacia dónde redistribuye sus beneficios, ¿no? Y por último, el eje de consumo, que es
que ya se ha comentado un poco, que es como de qué manera cada euro que invertimos, ¿no? Los recursos, el capital que metemos dentro de este circuito, cómo puede estar dirigido a la prioridad o al objetivo que es el bienestar social y medioambiental. Entendemos que es muy importante este circuito de 3 ejes y trabajarlo en paralelo, digamos, porque si descuidamos uno de estos ejes, corremos el riesgo de que el circuito se frene, se rompa, porque el conocimiento sin implicación entendemos que no cambia hábitos de consumo, la implicación sin consumo no sostiene a las entidades sociales, no sostiene a las cooperativas, no sostiene a las entidades que ofrecen esos servicios, y el consumo sin conocimiento es frágil, porque puedes consumir de manera intuitiva, pero de nada que aparezca una posibilidad de consumo que bajo tus factores de toma de decisión de dónde consumir te salga a cuenta, pues vas a transitar hacia el lado opuesto, digamos, ¿no? También otra parte importante de este enfoque de relato, nos parece importante como diferenciar los tipos de servicio dentro del mercado social. No igualarlos todos, sino diferenciamos entre servicios estructurales o básicos, servicios cotidianos y servicios puntuales. No es lo mismo transitar un consumo de un servicio básico, como puede ser la finanza, las telecomunicaciones o la energía, que es algo que cambias una vez cada muchísimo tiempo y ya es se deriva un recurso, digamos, mensualmente, que normalmente suele estar incluso domiciliado, ¿no? Y que una sola decisión puede ser un cambio y un impacto muy grande, porque ya es un recurso que mensualmente va redirigido dentro del mercado social, a un servicio puntual que es una decisión que tomas en un momento concreto y puede que no consumas más ese servicio puntual en años. Entonces, diferenciar eso también para hacer entendible que no todas las transiciones tienen el mismo impacto, ¿no? Y en este sentido, para trabajar este relato, estamos trabajando principalmente en 2 líneas específicas. Una es un programa que llamamos Escuela de Economía Social y Solidaria, que pretende generar las condiciones adecuadas para el desarrollo del ecosistema de economía social y solidaria y el fortalecimiento del mercado social. Y esto lo hace, por una parte, identificando los elementos que componen este ecosistema, no solo entidades potenciales que formen parte de este mercado social, sino también espacios potenciales que puedan acoger pues, eventos como este o actividades de cualquier tipo, recursos, colectivos, proyectos, etcétera, para crear esas relaciones entre todos estos elementos del ecosistema. Por otra parte, conectar esos elementos para crear valor, y esto es algo en lo que estamos intentando focalizar bastante también, porque, digamos, creamos conexiones improbables que no serían posibles de manera individualizada. Me explico. En Canarias tenemos una particularidad, que somos un territorio dividido, digamos, al ser un territorio insular, y hay algunas islas que tienen más alternativas de consumo que otras. Por otra parte, hay una predisposición de ciertas entidades proveedoras a abrir mercado, digamos, dentro de ciertos territorios que no tienen esas alternativas. Pero hace falta, por una parte, que haya una demanda mínima en esos territorios y en los territorios articular entre diferentes entidades, digamos, un grupo de entidades, articular esa demanda mínima para abrir esa oportunidad, ¿no? Entonces, desde Red Anagos, eso es una de las cosas que estamos empezando a trabajar con proveedores específicos y con necesidades específicas en territorios para llegar a esos acuerdos y que salgan beneficiadas las dos partes. La parte proveedora, abrir esa nueva línea y poder crecer a nivel de servicios en otros territorios, y a nivel de territorios donde no tienen alternativas, abrir esa alternativa dentro del mercado social. Y por otra parte, otra cosa que sí que tenemos más recorrido desde Red Anagos trabajando es la parte de compra pública responsable, ¿no? De trabajar con administraciones públicas, licitar contratos reservados a entidades sociales, en este caso principalmente empresas de inserción y centros especiales de empleo. Ahí se puede derivar una gran cantidad de recursos hacia lo social, y ahí hay un margen de mejora y de impacto por parte de las administraciones públicas muy, muy grande. Estupendo, Artemis, muchísimas gracias. Le voy a preguntar a June qué es lo que hacéis vosotras principalmente, o si quieres, qué es lo que os está funcionando mejor.
Uy, no te oímos. No sé si está silenciada. ¿Sí, puede ser? Sí estaba silenciada, sí. Bueno, nosotras desde Mercado Social, desde Navarra lo que estamos haciendo, bueno, hemos formado parte de un proyecto junto con Madrid, Aragón, Murcia y La Rioja. Bueno, empezaron Aragón y Madrid con el desarrollo de una app específica de mercado social y luego nos juntamos, digamos, Murcia, Navarra y La Rioja ha sido la última. Cada una con sus especificidades, pero es una aplicación de mercado social que os la podéis bajar cualquier persona que desde vuestra tienda de aplicaciones del móvil, como cualquier otra aplicación normal, y está muy bien porque es como un catálogo. Nosotros también teníamos antes un catálogo en papel y la verdad es que aunque tengamos la aplicación creo que vamos a seguir editando el de papel porque también es muy práctico y volaba bastante de los sitios, es decir, la gente lo cogía, el folletico, pero la aplicación está, claro, pues tiene todas las características de las nuevas tecnologías, lo que te permite, aparecen todas las entidades, aparece, hay un mapa de geolocalización para saber dónde están, también hay, bueno, y las propias entidades pueden poner ofertas, pueden hacer noticias. Nosotras como, digamos, administradoras del espacio, pues también podemos destacar noticias. Y luego también funciona, nosotras no tenemos esta parte de la aplicación desarrollada, pero por ejemplo en Madrid y en Aragón sí, se puede haber también socias de consumo, es decir, que no solo, o sea, efectivamente están las entidades que forman parte de REAS. En La Rioja, por ejemplo, sobre todo lo han enfocado hacia la ruralidad y están, porque la red de La Rioja es una red que está formada muy por entidades de la economía solidaria, pero que están en el mundo rural, no tanto en las ciudades, que muchas veces pues esto nos pasa en todas partes, ¿no? El centro muchas veces hace esta energía un poco hacia adentro y es mucho más fácil llegar dentro de una comunidad o sea, dentro de una misma ciudad, que ir a los territorios que requiere más esfuerzo, ¿no? Ellas lo han practicado de esta manera. Estas otras redes, como os decía, Aragón y Madrid, tienen esta parte de consumo de personas consumidoras que se pueden hacer socias de mercado social. Entonces, para estas personas, pues también las entidades pues pueden o no, según su voluntad, pues hacer ofertas concretas o este tipo de cuestiones. Entonces, es un sistema que nos está viniendo también muy bien para darnos a conocer y que está continuamente en revisión porque, bueno, efectivamente la empresa que lo desarrolló es una empresa de economía solidaria del Mercado Social de Madrid, Simbiótica se llaman, son muy majas. Y la verdad es que es una aplicación muy creada ad hoc para nuestras necesidades, entonces pues está muy bien. Otra de las cosas que estamos haciendo es, hicimos hace un par de años con una de nuestras entidades una exposición, que son unos muebles que se montan y se desmontan, en el que, bueno, pues le llamamos la Expo, porque aquí la doble S pues se usa mucho, ¿no?, para la economía social y solidaria. Entonces la Expo es, bueno, pues esta exposición que llevamos moviendo ya un par de años, sobre todo por pueblos, por casas de cultura, bibliotecas, institutos, y entonces va también acompañada de distintas actividades, desde explicar qué es REAS hasta, sobre todo, porque esta exposición, sobre todo a lo que va de explicar REAS y de también mover la aplicación, pero sobre todo de dar alternativas, porque creemos que es muy importante y esto es una de las cosas que también, una de las actividades que llevamos a cabo con la exposición y más allá de la exposición, que es trabajar todo el tema del consumo crítico responsable, ¿no?, o consciente. Se le puede poner el apellido que queramos, pero bueno, es el consumo que tiene en cuenta, bueno, efectivamente, como se decía al principio, que bueno, cada euro que gastamos es una apuesta por el modelo económico que queremos que se desarrolle, ¿no? Entonces, bueno, estos talleres de consumo crítico que hacemos también en institutos y en espacios comunitarios, pues están funcionando bastante bien, la verdad. Yo creo que sobre todo las nuevas generaciones es importante también que escuchen este tipo de cuestiones y también junto con
con el Toki, que es una de nuestras organizaciones, que es un espacio de economía solidaria aquí en el centro de Pamplona. Estamos desarrollando unos ciclos que se llaman Tresnak, también con la doble S. Tresnak en euskera significa herramientas, y en estos otros ciclos de Tresnak, así como en el taller de consumo crítico, lo que hacemos es analizar en general temas de consumo, y depende de la gente que esté y el interés que tengan, pues se habla más de, porque al hablar de consumo estamos hablando pues de prácticamente todo en la vida: energía, ropa, alimentación y todas sus afectaciones, ¿no? Movilidad, es decir, muchísimo. Y en Tresnak lo que hacemos es elegir un tema, y como ha dicho el compañero Artemi, que ha hablado de conocimiento, implicación y consumo, el lema de Tresnak, que es herramientas, sería conoce, usa, cambia, porque sería como un ciclo que tiene 3 partes. Una sería como, por ejemplo, hemos tratado temas de alimentación, sexualidad, movilidad, cultura. Entonces sería una primera charla que sería como más con gente conocedora, y que sí, igual iría más a la parte de filosofía o de conocimiento concreto, de desarrollo más, no te voy a decir intelectual, pero sí de como más en la cabeza. Luego hay un taller que es de poner en práctica determinadas cosas, y luego está la última parte, que es el recoger las distintas informaciones que se han dado tanto en la parte de charla como en la parte de taller, y estas están en nuestras webs, tanto en la web del Toki, que es deltoki.red, o en la de REAS, que es reasna, de Nafarroa o de Navarra, reasna.org, ¿no? Entonces están ahí recogidas. Ya llevamos un año con este ciclo, y entonces hemos realizado 6 ciclos en realidad. El año que viene seguramente continuemos, porque nos ha parecido una experiencia súper interesante, y que además dentro del propósito de REAS está acercarnos mucho más al territorio rural y salir de Pamplona, porque un alto porcentaje de nuestras entidades están en la cuenca de Pamplona. Entonces también llevamos el Tresnak y los talleres y la Expo a los distintos territorios, pues, de Navarra, ¿no? Que son más rurales, y que, bueno, gracias a que tenemos el apoyo del Gobierno de Navarra, que tenemos un convenio con ellos, que tampoco es que sea la leche ni el copetín, pero bueno, nos ha permitido en estos últimos 2 años incrementar la plantilla, entonces poder llegar a trabajar esto, porque efectivamente al final la economía solidaria, por lo menos en Navarra, sí que está teniendo, no muchísimo, pero un poquito, vamos a decir, de reconocimiento como modelo de desarrollo económico, pues dentro de unos marcos humanos y ambientales, pues que es fundamental desarrollar mirando al futuro próximo y no tan próximo, ¿no? Y eso es lo que más nos está funcionando, y yo personalmente, la verdad es que los talleres de consumo crítico es una de las cosas que más satisfacciones me da, y que creo que son súper importantes. Genial. Muchas gracias, June. Muy inspirador todo, la verdad. Es como que una va notando deberes, ¿no? ¡Ay, tenemos que hacer esto! Artemis, ¿cuáles son los principales obstáculos que os encontráis y más o menos cómo conseguís superarlos? Y después de esta pregunta voy a abrir al público también, lo digo por si queréis hacer alguna. Vale, bueno, pues obstáculos diría que hay varios, están todos relacionados entre sí, quizás. Uno que me parece muy importante es la falta de tiempo. O sea, precisamente el modelo económico que tenemos ahora mismo, el sistema que genera desigualdad, el que precariza el sector o gran parte del sector, y muchas personas o entidades están en la lucha por la subsistencia, por la supervivencia, y están en el día a día, ¿no? de sacar adelante sus proyectos. Esto nos consume mucho tiempo y hace que la decisión de dedicar una hora, una mañana a este tipo de espacios, a talleres donde generar cambios a nivel interno o a nivel personal, sea en entidades o sea a nivel personal en tu familia, en tu vida en general, ¿no? Que cueste mucho. Por otra parte diría que la trampa de la participación, de
esta participación que muchas veces, creo, en los últimos años no se llega a aterrizar en conclusiones, en cosas concretas, con impactos reales, y hace que muchas personas que han dedicado, que hay predisposición por dedicar esos tiempos, no vean que esos tiempos tienen un retorno o un cambio directo en sus vidas o en sus entornos. Esto a todos los niveles, ¿no? Dentro del sector de la economía social o de la relación con administraciones públicas. O sea, que todo esto, creo que hay un rechazo, o sea, que se nos ha venido en contra, digamos, o ha sido hasta cierto punto contraproducente, ¿no? Esa poco aterrizaje de impactos reales, porque la gente deja de creer que estos tiempos son útiles. Por otra parte, diría que hay un obstáculo que es la disociación que tenemos en general, la sociedad, entre las acciones que hacemos y las consecuencias que conllevan, ¿no? En cómo tenemos la facilidad para separar que si nosotros consumimos en tal sitio estamos ayudando a tal cosa, o si consumimos en este otro sitio estamos ayudando a otra, ¿no? Me sorprende e intento trabajármelo yo mismo, intento entender también porque esto, o sea, las acciones individuales tienen consecuencias globales. Y por último, hay otro obstáculo que diría que es como, de manera generalizada, hay un miedo al cambio, a cambios de cierto tipo, y hay unos prejuicios respecto al sector social, creo que también existe, ¿no? Por poner un ejemplo muy concreto, es decir, una persona puede consumir con un proveedor de economía tradicional, ¿no? Y puede irle mal, o sea, puede tener una mala relación o una mala experiencia y directamente cambia el proveedor sin cuestionar todo el sistema de consumo, ¿no? Que tiene que ver con el modelo actual. En cambio, cuando hay una mala experiencia, quizás dentro del mercado social, no solo afecta a esa relación directa, sino que afecta a todo el sector, ¿no? Salpica a que el modelo del mercado social o de las entidades sociales puede funcionar más o menos. Entonces, ahí creo que tiene que ver con toda esta parte del relato de legitimidad y de poner en valor o de qué valor tiene estas entidades o este sistema para la ciudadanía en general. Y por responderte a la segunda parte de la pregunta de qué cosas estaríamos haciendo un poco para trabajar en esos obstáculos, pues primeramente es como hacernos la pregunta de cuántas veces hemos asistido a un evento en el que hemos visto que gran parte del evento pues ya no nos hace tanta falta, quizás, ¿no? Porque ya tenemos los conocimientos suficientes y me están diciendo las mismas cosas, o estoy dedicando una mañana cuando a lo mejor podría dedicar una hora. Entonces, hay una parte que estamos haciendo acciones directas que tienen que ver con diagnóstico, que es trabajar en una herramienta que ahora mismo lo llamamos como detectar roles representativos, que es en base a los 3 ejes que hablaba antes del circuito del mercado social, de conocimiento, implicación y consumo, trabajar una serie de preguntas de evaluación para entender qué nivel de cada uno de esos 3 ejes tenemos a nivel individual. Es decir, que yo, Artemi, sepa qué nivel de conocimiento tengo respecto al mercado social y respecto a la economía social y solidaria, qué nivel de implicación estoy teniendo ahora mismo dentro del circuito del mercado social o qué nivel de consumo estoy teniendo dentro de las alternativas que tengo, ¿no? A partir de este diagnóstico, de entender en qué lugar está cada persona, podemos dirigir acciones concretas a perfiles concretos. Porque no es lo mismo tener un ecosistema, aquí en Canarias, por ejemplo, que esté súper concienciado y tenga unos conocimientos altos de qué es el mercado social, pero no tengamos alternativas o no haya un consumo alto. Por lo tanto, lo que tenemos que trabajar es específicamente en cómo acompañar para transitar ese consumo, a que haya, por ejemplo, lo contrario, que es que hay gente que puede estar consumiendo de manera intuitiva dentro del mercado social, pero no tiene los conocimientos de cuál es el impacto real o cuáles son los beneficios de todo esto, ¿no? Entonces, no es lo mismo las acciones que haces con un grupo de personas que con otras, ¿no? Entonces, por una parte, eso tiene que ver con cuidar esos tiempos de participación, ¿no? O esa falta de tiempo que tiene la gente
cuidar muy mucho esta implicación de los agentes, ¿no? Por otra parte, a nivel de organización, a nivel de diagnóstico, a nivel de organización, estamos trabajando en una acción concreta que es organizar, articularnos en torno a una comunidad de aprendizaje, en torno al mercado social, que no solo trabajemos de manera estratégica, sino también de manera operativa, es decir, que sirva para planificar como grupo, no solamente desde Redanago. Una de las partes de este relato es como el mercado social no tiene que ser impulsado solamente desde Redanago. Por muchos recursos que podamos poner, es necesario que impulsemos todas, ¿no? Desde lo individual y desde las diferentes entidades. Entonces, esto es como un espacio para un poco organizarnos conjuntamente y planificar desde lo estratégico y lo operativo. Y aterrizando en lo operativo, acciones directamente. Ahora, por ejemplo, estamos empezando a trabajar estamos llamando como conversatorios, que no solamente es para descubrir alternativas de consumo dentro del mercado social, sino para conectar directamente con lo que hablaba antes de estas posibles conexiones improbables de abrir alternativas en territorios donde no existen, para transitar no solo a nivel de entidades, sino a nivel individual, y para generar ese relato que, por ejemplo, estamos como empezando a articular ya para el año que viene algunos conversatorios que tienen que ver con cómo desde el mercado social o desde la economía solidaria se está dando respuesta a problemas transversales de la sociedad, ¿no? Como a temas de vivienda o a temas de alimentación o a temas pues, que tienen que ver con cosas muy, muy transversales, ¿no? Entonces, cómo coger proyectos concretos, las diferentes agentes de ese proyecto, pues varias cooperativas que están trabajando en temas de acceso a la vivienda y pues cooperativa de vivienda, cooperativa de arquitectura que está proyectando, cooperativa de finanzas que está financiando, o sea que a través de como casos concretos de cómo desde el mercado social se está generando una alternativa de una problemática concreta más allá de que las entidades en sí expongan sus servicios. Eso sería como un poco lo que estamos trabajando. Muy bien. Muchas gracias, Artemis. Bueno, voy a consultaros dos cosas. Una es al público aquí, si tenéis alguna pregunta. Otra también es si entre todas decidimos el reajuste horario, dado que empezamos un poco tarde. Esto estaba previsto que acabara a las 11:30. Igual podemos darle un poquito de margen, pero no sé. Bueno, 10-15 minutos, ¿no? Entonces, ¿tenéis alguna pregunta que queráis formular? É importante para que a xente que nos está seguindo en streaming nos poida escoitar, que quen queira facer intervención, a faga polo micro, vale? Facedes un aceno, aí vou. Marta. Hola. Supoño que me escoitan, sí? Sí. Digo, sí. Bueno, quería preguntaros si vosotros que estáis ahí como conformados y tal, vosotros dos, si notasteis algún cambio con esta situación así sociopolítica que estamos viviendo en la población que participa, en la población que se interesa, en las entidades que surgen. Bueno, si se está notando algún cambio por esta, no sé cómo llamarle, pero ya me entendéis, ¿no? Como esta oleada que se nos avecina. Si la gente se está preparando, porque es algo que me parece que está pasando aquí, que como que se están articulando de alguna manera de sobrevivir, ¿no? De pensar qué nos puede pasar en el futuro, cómo podemos enfrentarnos a esto y que estamos dando respuestas sin darnos cuenta Y entonces, bueno, por si lo habéis notado vosotros. Va la pregunta para los dos, así que... Artemis, ¿sí? Le doy, sí. A ver, por nuestra parte, desde Redanago, como decía al principio de todo, estamos como en una etapa quizás un poco inicial, o sea, no tenemos tanto recorrido, quiero decir, como otros territorios a nivel de impulso del mercado social. Y nosotros estamos centrando mucho el trabajo en
en el sector, hacia adentro, ¿no? Digamos, del sector de la economía solidaria hacia adentro, porque a partir de esta herramienta que comentaba de detectar los roles en función del conocimiento, implicación y consumo, nos hemos dado cuenta de que hay unos niveles más bajos de lo que podría parecer dentro del propio sector, o sea, dentro de las personas trabajadoras que están dentro de estas entidades sociales, que no están del todo articuladas, que no consumen del todo dentro del mercado social porque no conocen esas alternativas, o que incluso a nivel de concienciación respecto a qué supone el consumir dentro del mercado social, lo que significa, ¿no? Entonces, nosotros a nivel de... estamos centrando mucho el tiro hacia adentro. En Red Anago somos en torno a unas 40 entidades socias y que tienen pues cientos, si no miles de trabajadoras que forman parte de estas entidades, ¿no? Entonces, estamos un poco centrando primero ahí. Entonces, a nivel de sociedad en general, comparto el diagnóstico contigo, pero, digamos, a nivel operativo del día a día, de las acciones que estamos haciendo, no lo notamos tanto porque trabajamos como un poco hacia adentro, que entendemos que es o sea, primero tenemos que trabajar el sector social para luego, a partir de ese relato, llegar a públicos más amplios. No sé si te respondo con esto. Sí, gracias. Yo sí te puedo responder. Bueno, yo creo que ahí tiene mucho que ver también y es muy diferente, depende en la sociedad en la que estés. Yo creo que la sociedad navarra en general, aunque es una sociedad también bastante conservadora al mismo tiempo, también es una sociedad, somos muy pocas las navarras y navarres, somos poquísimas en comparación con el mundo, pero bueno, las 600.000 personas que somos en Navarra, bueno, aquí siempre se dice que cualquier cosa que pase siempre hay una plataforma a favor y una plataforma en contra. Entonces, es cierto que es una sociedad bastante participativa, bastante movida y que hay mucho movimiento social. Entonces, desde ese sentido, yo sí que creo que a nivel general, y hablo más allá del mercado social o de la propia REAS o de la propia economía solidaria, sí que hay como esta activación. Bueno, a veces da la sensación que es desactivación porque como que cada vez las militancias son más difíciles de sostener, pero también hay mucha juventud que se mueve, quizás en otros términos, y que quizás también nos toca a nosotras como desde la economía solidaria redirigir, entenderme lo que quiero decir, determinadas cuestiones. Para mí, que yo siempre he sido, por lo que sea, desde bien joven, como muy consciente del tema del consumo, y siempre ha sido algo que me ha regido bastante y que me ha preocupado, y terminado pues, convirtiéndolo prácticamente en mi trabajo. Sí que creo que fue, y entenderme también lo que quiero decir, una oportunidad a la hora de darle como más impulso todo el tema del genocidio en Palestina, ¿no? Por parte de Israel. Hay un movimiento muy fuerte ya desde hace muchos años en toda Europa, que es, en Europa por lo menos me consta, seguramente en el resto del mundo también estará, que es el BDS, ¿no? Boicot, desinversión y sanciones, que precisamente fija sus objetivos en tema de consumo, ¿no? En tema de... Entonces, en este sentido, yo vi cuando en el 2023, en esta última fase, empezó como mucho más fuerte a oírse y a tener mucha más presencia y mucha más importancia el BDS y sobre todo el boicot a las empresas que se lucran y financian el genocidio, como lo dice la propia, ¿no? Francesca Albanese. Yo creo que ahí hay una oportunidad, o hubo una oportunidad que yo creo que sigue perfectamente presente, porque es la misma energía y es la misma postura. Coca-Cola, o a no tomarte el café en Starbucks, o a no querer coger tus vacaciones con Booking, la misma energía la que te lleva a decir, vale, efectivamente, si no le quiero dar este dinero a esta gente, que además, ¿no? Todas nos hemos sentido completamente
no se va a decir inútil, la palabra no es inútil, como, ¿no? De manos atadas, ¿no? Ante los horrores de la guerra en Palestina y en cualquier otro lugar del mundo, ¿no? Que al final son siempre las mismas empresas las que andan detrás, o casi las mismas empresas las que andan detrás, ¿no? Entonces, esa misma energía de querer boicotear y no dar tu dinero como única forma también de como persona individual en tu día a día poder hacer algo, tener la sensación de que estás haciendo algo, que no es solo una sensación, que luego realmente es verdad, porque si miramos los resultados en estos 2 años de cómo han caído acciones, cómo Carrefour ha tenido que irse de Jordania o de tantos otros sitios, tal vez se lo está planteando, etcétera, etcétera, etcétera. Toda esta parte yo creo que forma parte de este lavado de coco que siempre nos ha hecho de alguna forma los medios capitalistas, y no me refiero a los medios, a los más medias, sino todas las herramientas del capitalismo, de hacernos creer que nuestro consumo no importa. ¿Cómo no va a importar nuestro consumo en un sistema que se basa en el consumismo, ¿no? ¿Cómo no va a importar? Es imposible. Efectivamente, que yo, Yune, decida no comprar Coca-Cola se muere de la risa con esto, pero cuando esto lo convertimos, y está aquí, es la parte interesante, cuando esto lo convertimos en algo que es comunitario y que es social y que no soy yo la que lo hago, sino que también quiero ir a bares y que en mi bar de confianza no tengan Coca-Cola, o en las fiestas de mi pueblo no se venda Coca-Cola en las barras de las fiestas, o este tipo de cosas, cuando las hacemos comunitarias, ahí reside un poder de transformación, no solo por lo que dejas de consumir, sino por las alternativas a las que sí le das vida. Entonces yo creo que aquí, no solo como estrategia desde la economía solidaria hay una ventana de oportunidad, si quieres llamarlo así, sino que a nivel, aparte evidentemente de lo humano de todo esto y de lo político que todo esto tiene detrás, sino que realmente hay una gran oportunidad de hacer ver que hay otra forma de hacer las cosas mucho más local, que da empleo de calidad, que sostiene proyectos interesantes y que revierten en la comunidad, y que esto no es ninguna tontería, es algo realmente muy serio y que no se trata tampoco efectivamente de señalar a nadie porque es lo que sea, ¿no? Porque efectivamente más jornadas de hambre, como una vez me dijo mi padre, y porque, bueno, en menos de 5 contradicciones es fundamentalismo, eso también hay que tenerlo muy claro. Y yo siempre utilizo una frase, que con esto acabo, que es quien tiene el privilegio de poder elegir tiene también la responsabilidad de hacerlo. Y me parece muy buena frase porque no es cuestión de señalarnos los unos a los otros, porque efectivamente hay mucha gente que tiene que ir a morir al palo a comprar en los supermercados de descuento porque no te llega en esta vida precaria, y porque efectivamente esa Coca-Cola que te acabas de comprar, sobre ella no reposa la salvación de la humanidad, pero hay que tener conciencia en este sentido, y yo creo que los horrores de la guerra y del genocidio en Palestina que llevamos sufriendo en nuestras pantallas cómodamente, por otra parte, pero en nuestras pantallas durante los últimos 2 años, han revuelto suficientes conciencias como para aprovechar esta conciencia y explotarla en el sentido con todo el valor que tiene. Gracias, Yune. No sé si, Artemi, querías añadir algo. ¿Tenías la mano levantada? No sé podría añadir algo, pero si quieres continuamos, que no tenemos mucho tiempo. Si quieren alguna otra pregunta o... Sí, sería, si queréis alguna última pregunta. ¿Sí? ¿No? Creo que no. Es que hay, ¿sabéis? Hay programado un café. Contra esto es un poco difícil luchar. Yo sí teníamos un listado, bueno, muy optimista de muchas más preguntas, ¿verdad? Como que habíamos hecho aquí, como si el tiempo fuese infinito, pero sí que me gustaría que pudiésemos cerrar como con un reconocimiento a lo que para nosotras supone, y hoy está demostrado, pertenecer a REAS como red de redes, ¿no? A esa articulación que existe entre lo que estamos haciendo en Galicia, lo que estáis haciendo en Canarias, lo que estáis haciendo en Nafarroa y en muchos otros territorios. Y entonces, en ese sentido, quizá podamos cerrar con una breve intervención de qué aporta
qué os aporta Reas Red de Redes a estas estrategias de mercado social, un poco sin extenderse mucho si puede ser, como ideas fuerza que nos permitan también celebrar esta relación mutua que tenemos de apoyo, ¿no? ¿Le doy? Pues, bueno, la comisión de, bueno, Reas Red de Redes como tal es una herramienta, bueno, no es una herramienta, es una realidad y es una organización en la que conformamos ahí pues todas las redes territoriales y sectoriales y sirve como punto bueno, de nutrirse de ideas, de nutrirse de herramientas conjuntas que se desarrollan desde la auditoría social o la app misma que os acabo de contar y bueno, como espacio de conocimiento pues un poco eterno, ¿no? Un poco lo que decías antes, que era de aquí tomando nota, ¿no? Pues siempre es un poco el aquí tomando nota. Desde la Comisión de Mercado Social, cuando nos juntamos así también vía online y compartimos lo que en cada territorio estamos haciendo, las dificultades que estamos teniendo, es súper enriquecedor porque efectivamente cada una desarrolla sus posibilidades en función también de la gente con la que está trabajando, de la sociedad en la que está, de los recursos que tiene y responde a muchas cuestiones muy distintas que es súper enriquecedor. Para mí esa sería como la parte más importante, aparte de la posibilidad de conocer gente también muy interesante y de compartir campañas y herramientas. Y eso pues es una de las grandes riquezas de REAS, el formar parte de tantas redes territoriales distintas y también las sectoriales y poder compartir espacios, conocimientos y herramientas, no solo desde las propias redes, sino también para las entidades. Hay un montón de posibilidades y entre nosotras también nos preguntamos, oye, ¿quién conoce? Oye, ¿quién sabe? Y también son cuestiones que luego se ponen al servicio de las entidades que forman parte de REAS, ¿no? Entonces, yo creo que, bueno, pues hace 30 años tuvieron esta maravillosa idea de conformarse de esta manera y que poco a poco, bueno, pues se va creciendo y se va llegando a mucha más gente y eso yo creo que es bien hermoso, la verdad. Artemis. Pues básicamente estamos hablando de que el mercado social o la economía social y solidaria es un cambio de modelo de forma de relacionarnos entre nosotras, con el territorio y con la economía, con el dinero. Y creo que REA, en este caso, es una forma de organizarnos en colectivo y de cambiar estas relaciones. O sea, es el ejemplo óptico de hacerlo a nivel estatal, compartiendo aprendizaje, dándonos legitimidad, porque no es lo mismo plantear algo desde un solo territorio que plantearlo desde un conjunto de territorios. O sea, ganamos legitimidad yendo unidas para construir este relato que se abra paso entre los miles de relatos que hay, ¿no?, dentro de este caos de información y de comunicación. Entonces, ¿de qué manera abrimos relato, abrimos brecha ahí y que este relato cale? Y la parte de organizarnos, o sea, es como siendo como muy, no sé si extremo, es como o cooperación o extinción. Entonces es como vamos a trabajar conjuntamente y REAS es creo el espacio para ello. Bueno, pues desde Galicia, desde REAS Galicia, muchísimas gracias por hacer parte de esta red más grande, por acompañarnos en este evento, en este congreso. Y la verdad es que yo tengo como 6 páginas de notas y deberes, así que fue súper inspirador y súper productivo. Mil gracias. Y nosotras... Muchas gracias. Sí. A vosotras. Chao. Nosotras nos vamos a hacer un descansito, ¿vale? Un ambiguo. De comercio justo. Of course.
Bueno, boas, benvidas do descanso. Bueno, son Marta, e antes de nada vamos a ver se temos a Cándido, que estamos aquí conectadas. Estás aí, Cándido? Está aí. Está aí. É que non temos a cara. Vale. É que non te víamos a cara. Boas. Vale, bueno, pois vamos a facer esta parte da de este congreso, como de intentar aterrar un pouquiño na nosa terra, despois de escoitar as experiencias previas de mercado social, vamos a intentar aterrar un pouco o que temos máis perto. E entón, bueno, eu preséntome primeiro de nada, son Marta, veño en representación de Acuga, tamén estou en REAS. Acuga é unha asociación de consumidoras que está ahora conformándose e que, bueno, xurdiu un pouco da necesidade que vimos de defender os dereitos das consumidoras. Entón, está caído que estemos aquí, como escoitando as entidades e as empresas que nos dan servicios e produtos. Bueno, como estamos ahora en conformación, pois tampouco temos moito que dicir, facemos diferentes cousas, seguídenos en redes sociais. E nada, eso, que temos aquí a estas persoas que vou deixar que se presenten solas porque é probable que me equivoque de nomes. Entón, vamos a comezar por aquí, Antón. Vale. Así, verde. Sí. Vale. Bueno, eu son Antón Inso, son a persoa que leva a Secretaría Técnica de COP57 en Galicia. COP57 é unha cooperativa de servizos financeiros e que xa levamos tamén bastante tempo encerellados na propia REAS Galicia e en múltiples espazos onde confluímos xente que pensamos ou temos unha visión alternativa ou crítica do actual sistema económico e demais. Ben, aquí. Eu son Ángel, son das socios fundadores e traballadores de Nos Enerxía e nada, somos unha cooperativa de consumo que comercializa a enerxía 100% renovable e vemos a aportar aquí o que poidamos. O meu nome é Zaida e formo parte do equipo de Solidaridade Internacional de Galicia. Somos unha organización de cooperación internacional e formamos parte de REAS desde xa fai uns aniños. E no espacio está Cándido? E no espacio exterior está Cándido. Eu veño de ser socio traballador durante moitos anos de Consumo Consciente Árbore, unha cooperativa, un supermercado cooperativo, digamos, en Vigo, que sigo vinculado, sigo sendo socio e agora, de fai ben pouquiño, formo parte da equipo técnica da rede de supermercados cooperativos, unha asociación de ámbito estatal que agrupa supermercados cooperativos de todo o Estado. E, de paso, aproveito para agradecer que se me permita participar vía telemática, porque onte tive a genialidade de irme ata Carballo pensando que este faladoiro era o xoves e a verdade é que se me facía un pouco gravoso volver a facer a viaxe hoxe tamén porque estou un pouco constipado, xa me disculpades se a miña voz soa a ultratumba hoxe. Bueno, pois, gracias, Cándido, por estar igualmente. Aquí a economía social adáptase ás vidas e ás mentes diversas da xente, así que non pasa nada. Bueno, e entón, convidamos aquí esta representación de entidades que conforman un pouco o que podemos
entender que é o mercado social galego. E entón, como é algo así un pouco etéreo, que estivemos antes escoitando falar de proxectos que se están levando a cabo, que son máis están máis aterrados, o mellor, teñen unha forma máis estructurada ou que máis que se pode entender máis dende fora. E no caso que acontece aquí, aínda que houve varios intentos e o mellor está aí, pode que sexa algo como máis ideolóxico, non? O manter o mercado social. Entón, eu tiña como algunhas preguntas para vos, que xa sabedes cal son. Pero bueno, eso, como pensando nesta parte que o mellor aquí non ten tanta estrutura, pero que sí que existe, a min interesábame saber, espero que a vos tamén, que estáis aí escoitando, bueno, de que forma sentides que formades parte dese mercado social, non? Como unha cousa un pouco máis profunda, non só de, pois, que forma parte desta rede e estou nesta web e non sei que, sino como sentides vos que eso pasa. E entón, nada, ide contestando a vuestro... Sois muchos. Vale, moi brevemente. Moi brevemente. Creo que o noso rol, xustamente, pode que sexa máis fácil de ubicar, porque somos unha entidade de financiamento, da economía social e solidaria, co cal, cando dibuixamos ese mapa de cales son as patas dese mercado social, de consumo, distribución, produción e finanzas, pois claro, temos bastante acoutado e non é moi fácil dicir, nós estamos aí, sempre estivemos aí e non necesariamente temos que estar, digamos, nos outros lados. Nos outros lados, justamente, nós o que somos é soporte para eso, para facilitar a produción, para facilitar o consumo, para facilitar a distribución. Entón, nese sentido, eu creo que desde que empezamos a construir ou a relacionarnos aquí en Galicia co tema do mercado social, sí que xa claramente nos ubicamos nese rol. E eu creo que o camiño que se ven construindo, que se ven andando hasta agora, efectivamente ten algo de informal ou de non estable, que seguramente é unha idea que repetireis nas seguintes preguntas e ainda estou aquí. Digo estou aquí porque teño que marchar antes de tempo, antes de que remate a sesión. Digo que esa, digamos, informalidade e esa non estabilidade sí que nos fai que, bueno, que este mercado social aparece e desapareza ao longo do tempo e eu creo que sí que, bueno, pois, afortunadamente levamos moito tempo facendo así e levamos moito tempo construindo eso creo o punto base que é a capacidade relacional e coincidir todos pois nunha serie de valores, de formatos e que sexa ben neste congreso, no congreso anterior, sexa nas feiras de mercado social ou sexa nas propias actividades que hasta agora pois veu facendo REAS e as propias entidades de REAS, creo que aí hai moitos puntos onde efectivamente vamos construindo e eu creo que sin ser moi conscientes delo e sobre todo sin ter unha mecánica moi, non digo burocrática, non é a palabra, moi organizada de que eso teña uns cimientos super asentados e funcionamento orgánico e estrutura e demais. Eso que seguramente lle falta un pouquiño a ese mercado social galego que está aí na nube, pero que non acabamos de baixar ao suelo. Pois, desde Nosa Enerxía, sentímonos parte do mercado social porque o noso traballo en sí é defender as consumidoras sobre o mercado eléctrico que é moi opaco e algo, non sei como decilo, pero xa creo que entendedes todos como é o mercado eléctrico. Entonces, nos sentimos parte diso porque o mercado social pretende dar esas alternativas dos mercados tradicionais e dos produtos que hai nese mercado capitalista e demais, e non somos a alternativa e sentímonos que estamos nese mercado para darlle esa alternativa ás consumidoras. É dicir, queres salir deste tipo de consumo, deste tipo de
enerxía que se están vendendo, pois non somos alternativa, nos explicamos todas as dúbidas que teñas do mercado, da túa factura, como podes mellorar o teu aforro, e asesoramento ahora que estamos cos autoconsumos, comunidades enerxéticas e demais. Entón, sentímonos que formamos parte dese mercado social porque compartimos eses idearios e sempre que podemos participar nos eventos e actividades que se fan, pois aí intentamos estar. Pois para nós, para a Solidariedade Internacional de Galicia, formar parte do mercado social estar inseridas nun ecosistema de alternativas que poñen no centro as persoas e o medio, outro tipo de mercado que non é o mercado clásico. Para nós tamén en particular, creemos que temos un doble papel dentro deste mercado social. Por unha parte, somos consumidoras, é dicir, escollemos proveedores da economía social e solidaria, ao mesmo tempo tamén ofrecemos unha alternativa transformadora como sería o comercio xusto, a hora de poder consumir ou estar dentro do mercado, pero ademais tamén é importante para nós na nosa forma de traballar é ser ponte ou ser esa entidade que tamén une pezas. Visibilizamos, comunicamos, creamos espazos nos que compartir. Somos unha organización que fai que outras entidades participen, se unan, se coñezan e compartan, e que a cidadanía tamén se achegue a isto. E creo que isto tamén é unha parte moi importante do mercado social. Bueno, tal e como expresan ben as compañeiras, para min e para as entidades das que teño participado, formar parte do mercado social bueno, pois, formar parte desa desconexión da que se aludía hoxe nas primeiras charlas deste congreso, bueno, pois desconectarnos, digamos, dunha economía sin valores, ou sí con valores, pero cun valor esencial que é maximizar o beneficio e conectarnos cada vez máis a un mercado con valores, entidades que pensan nas consecuencias, nos impactos tanto sociais como ecolóxicos das súas actividades. E nese sentido, pois, para nós, xa digo, como comentaban as compañeiras, é moi relevante non solamente espallar os produtos e servizos que podemos ofrecer dende Árbore ou dende os supermercados cooperativos, dende os distintos supermercados cooperativos, sino tamén facer promoción e visibilizar o traballo que se fai dende COP57, dende Nosa Enerxía, dende calquera entidade que participa, digamos, desta economía con valores. Bueno, pois, moitas grazas. A verdade é que pensei que o mellor ibais decir non me sinto parte de mercado social, pero está guai que sí. Bueno, e entón, como se está falando desta de que existe, ¿no? De que sí que podemos nomealo. É algo que se repite, como sempre que se fala de calquer proxecto. Agora toca falar un pouco das dificultades e dos retos que vos estáis atopando para a consolidación, non? Porque o mellor as vosas entidades sí que están bastante consolidadas, non? Como parte da economía. Pero, que retos vos atopades, que dificultades vos atopades para que eso forme parte dunha rede que se manteña non tempo, non? Seguimos. Volvemos logamente. Vale. Eu creo que en canto ás dificultades, eu creo que o apuntaba Artemis na súa intervención antes, na anterior ponencia, un é o do tempo. É dicir, o dedicarlle tempo a pensar en como construílo, como artellalo, como facer que funcione ben, como optimizar, digamos, toda esa capacidade relacional e esa apertura que xa de entrada sí que sempre hai unha vontade de conectar con iso, con outras entidades, con outros espazos, con máis xente. Creo que aí, digamos, hai un problema de tempo, de poder dedicarlle tempo a iso, e despois hai un problema, vamos chamarlo así, económico, de recursos, que ven un poquinho saber quen lidera e como a construción disto, non?
E entonces, hoxe, bueno, pois as intervencións de pola mañá sí que foron moi... Non son 6 folios, pero 3 folios sí que tomei de notas, porque aí sí que hai moitas ideas, forza, hai pensar de que efectivamente xa hai moitas cousas andadas, que non temos que estar aquí debullándonos e temos que crear unha app, porque hai que crear unha app. É dicir, que xa hai, digamos, moitos recursos, moitas ferramentas, que igual non é tan difícil facer un acople e darlle un pouco máis de solidez, vamos decirlo así, ao mercado social en Galicia. Entonces, creo que hai eso, as dificultades sempre son, eu creo que neses dous planos, económicas, de ter recursos ou de poder destinar recursos a pensar e a poñer a andar e ter tempo para facelo. E en canto aos retos, eu creo que, claro, o reto será non construir xa mañá nin pasado o mercado social, senón de poder darlle unha sostenibilidade no tempo, unha continuidade a todas estas cousas que se vayan a facer ou que se están facendo ou que se fixeron. É dicir, que vamos facendo feiras de mercado social segundo temos capacidade ou temos recursos para poder facelas, e se non hai recursos non se fan. Podemos facer actividades se temos recursos para facer actividades, senón tampouco se fan. Entonces, temos que buscar seguramente a fórmula máxica para dar adiantarse ou anticiparse a ese gap temporal que sempre temos e ser capaces de ir construindo, anticipándose a posibilidades que despois sí que efectivamente van vir no futuro de conseguir recursos por outros lados e demais. Pero hai que, digamos, ter un pouquiño de armazón construída e máis estruturalizada. Tampouco teño claro quen ten que facer eso, pero creo que eso que hai que destinarlle un pouquiño de tempo. Pois, dificultades para establecer o consolidar o mercado social. Comparto as de Antón, falta tempo e falta recursos non só económicos, senón tamén persoais, o sea, os que, como comentaba no descanso que tivemos, ao final, todas as actividades as que participamos de economía social solen ser grupos reducidos e se é un éxito algo pasou, en plan que se nos escapou a nos para que houvese tanta xente aquí cando levamos facendo máis ou menos o mesmo en todos lados e sempre son grupos reducidos e iso porque os que estamos a moitas cousas, non só estamos no que representamos. Eu non só estou en Nos Enerxía, estou en outras asociacións, en outras cooperativas, AMPAs e demais, e entonces temos o tempo limitado, non podemos estar a todo os que estamos, e despois tamén vexo unha dificultade que é a escasez de pensamento crítico que estamos tendo nos últimos tempos. A xente xa non se cuestiona tantas cousas, senón moitas das por feita e dá por feito o que lle contan. Tampouco se paran a contrastar iso e a cuestionarse todo o que pasa no seu día a día e no seu arredor, e ese é un problema. E iso, economía social, podemos facer formación ou educación e tal, pero nos, desgraciadamente, somos un ente pequeniño dentro dun mar enorme da economía capitalista e aí son moitas máis entidades, teñen moitos máis recursos para facerse ver e taparnos. Entonces, comparto as de Antón, pero eso, faltanos pensamento crítico e eso na economía solidaria nos podemos chegar onde chegamos, porque xa non é cuestión nosa de formar as mentes da xente e na actualidade é o que estamos vendo. A xente vai co que primeiro que lle din, non tal, e facíame gracia, entre comillas, un profesor que se queixaba de que corrixira un montón de exámenes e todos copiados por inteligencia artificial e todos mal. E en plan, que coño estamos facendo aquí? Non pode ser isto, en plan, que a xente non
non cuestione, non teña esa capacidade de razonamento e de cuestionarse as cousas. En plan, entrañen por unha orella, sale por outro e tiran para diante. Eso é un problema da sociedade actual e é un problema para que a economía solidaria, que se cuestiona todo e busca alternativa ao que hai, pois se consolide, desde o meu punto de vista. Bueno, creo que moitos dos retos xa tanto Artemi como June, agora os compañeiros de mesa os contaron a día de hoxe, pero eu creo que no territorio galego o que pasa moito que, bueno, hai moitas iniciativas, pero estamos moi dispersas no territorio, e aquí sí que me gustaría tamén poñer en valor que o mercado social, que ás veces vai de aquí para lá, vemos en moitos puntos de Galicia, creo que tamén, bueno, fai esa rede e fai que nos coñezamos tamén entre nós. A veces sei que ir a Celanova, pois igual desde Coruña ou desde Vigo é un paso, bueno, é complexo pola falta de tempo, pola falta de persoal e demais, pero sí que é certo que a mí tamén me gustaría poñer en valor que son espazos nos que tamén poder coñecernos, vale, entre todas e todos. Eu creo que tamén é algo que, bueno, algo positivo que resaltar. E como reto, a maneira interna, gustábame o que decía Artemi, de servicios básicos, servicios cotidianos e servicios puntuais. Creo que dentro da economía social e solidaria os que formamos parte temos que empezar a trascender un pouquiño isto dos servicios máis puntuais e empezar a trascender, pois, camiñar cara aos servicios máis cotidianos ou básicos. E gustoume así esa clasificación que fixeron desde alí. E despois, pois, creo que o reto que moitas veces contamos, a moda, como comunicar cara fora, como, o sea, non só chegar ás entidades que forman parte da economía social e solidaria, senón tamén chegar á cidadanía en general, que é algo que, pois, sempre nos costa. E como decía un compañero, claro, entendo que ao final os outros tipos de mercados teñen unha comunicación moito máis potente que a nosa, eso non se pode negar. Eso é o que hai, sí, pero creo que, bueno, creo que quizás deberíamos dar un pasiño máis ou poderíamos facer cousas neste aspecto que tamén creo que poden mellorar un pouquiño, tamén sería un dos retos que eu vexo. Perdón, que non atopaba o botón de o micro. Bueno, máis ou menos de acordo con todo o dito, por ir engadindo cousas ou por ir complementando un pouco o que din as compañeiras. Coincido co comunicativo. Si é certo que non é algo que penso que non se reflexione sobre iso, penso que si temos reflexionado en distintos foros e distintas formas sobre a cuestión da comunicación, pero é un oso duro de roer. Primeiro, bueno, polo evidente, polo que xa se comentaba, a falta de recursos, pola falta dun artellamento, bueno, quizás mellor pensado, pero tamén porque hai múltiples formas de facelo e é complicado atopar a clave aceitada. Xa partindo do feito dunha obsesión particular que confeso que ata que punto funciona ou deixa de funcionar utilizar as redes que non son propias da economía social. Por si sirve de algo meter algo de polémica, quero dicir, bueno, pois non sei se utilizar, por exemplo, as redes sociais que son propias, digamos, do outro mercado, do mercado sin valores, do mercado capitalista, nos está funcionando de todo ben, porque tamén son redes que exixen un desembolso económico para que o funcionamento, bueno, sexa o aceitado. Despois tamén, cando se fala do éxito, digamos, do mercado capitalista, das alternativas sin valores ou con valores de beneficio económico, bueno, hai que recoñecer que son moi hábiles a hora de apropiarse ideas e valores. Me temo que con frecuencia con pouca honestidade. Tampouco me atrevo a decir que sempre sexa así, pero sí, desde logo, con frecuencia. Sempre comento un spot que lembro da época da pandemia, dunha empresa importante, grande, do sector da alimentación. Neste spot, bueno, digamos que viñan un pouco como a poñer, a destacar os seus valores de cooperación, de traballo en equipo, de impacto positivo na comunidade. E o argumento que daban ao final do spot
era que eles sabían ben como facer iso porque viñan de ser unha cooperativa. Viñan de ser unha cooperativa en pasado, xa non o eran. Pero ti, si, bueno, cunha visión un pouco menos crítica, digamos, do que eu poidera ter, eso te pasaba inadvertido, pero ven a dicir algo bastante claro. Sí que a nivel social, con frecuencia, se entende e se sabe que a economía social, nas súas distintas formas, ven a aportar valores e ven a aportar impactos moi positivos. E é relativamente fácil, un bo equipo de comunicación, apropiarte desos valores. Como isto podríamos comentar moitos máis. Eu teño especial curiosidade e gusto por ver spots publicitarios e ver este tipo de cousas. E hai moitísimos exemplos nos últimos tempos. E tamén, quizáis poñendo un pouco, en fin, indo a cousas un pouco máis, non sei se elevadas ou propias do noso tempo, algo que estivo sobrevogando un pouco as anteriores intervencións, as anteriores ponencias tamén o comentaba Marta nunha pregunta, este momento que estamos vivindo, que supoño que a todos nos costa definir con propiedade, porque ten moitos elementos, pero no obstante está moi presente para casi todo o mundo, ¿no? Este momento como xeopolítico moi extraño, de crisis ambiental, de crisis de recursos, de batalla cultural, isto que se dá en chamar batalla cultural, e que de alguna forma nos interpela. Quero dicir, me refiro a este, bueno, por simplificar moito, este debate, bueno, máis que debate, confrontación que se está dando nos últimos tempos entre unha visión máis comunitaria que interpela e de alguna forma isto tamén nos afecta, quero dicir, vou a poñer un exemplo e tamén en vidas esa polémica se sirve de algo. Eu que sei, vimos o sea, é moi frecuente escoitar agora en moitos foros, en moitos lugares, pois unha crítica aberta, por exemplo, a Axenda 2030 e os obxectivos de desenvolvemento sostible da ONU. Eu, se me permitides, casi me parece, bueno, unha campaña ben intencionada, pero da que sempre dubidei que pudera ter grandes efectos. E que vista, bueno, si se revisan un pouco cales son esos obxectivos de desenvolvemento, son cousas como bastante razoables e de bastante sentido común, pero non obstante, estamos vendo como con frecuencia dende moitos ámbitos se pon en cuestión todo isto, a veces, bueno, con simples bulos, e isto ven un pouco tamén a demostrarnos en que momento estamos e como nos interpela isto. Quero dicir, quizáis fai uns anos isto, pois simplemente tivera pasado como, bueno, inadvertido, pero agora hai unha confrontación contra cousas que son tan de sentido común como acabar coa fame, como conseguir que todos os habitantes do mundo podan ter fontes de auga potable, como, quero dicir, moitas outras cuestións, non? Pero que chama moito a atención este momento que estamos vindo e nos interpela tamén de alguna forma. E isto, xa digo, é un pouco quizáis elevado para o que estamos falando hoxe, pero bueno, está aí. Eu creo que todos sentimos que está aí de alguna forma. E xa paro que senón, é que é un temazo este das dificultades. Daría para falar. Bueno, pois, igualmente, Cándido, para eso estamos aquí. Pero sí que é certo que tamén como un pouco por recordar que ao longo do día de hoxe, con estas cousas que se están falando, imos como seguir traballando nelas. Entón, quedade coas cousas que se vos ocurran porque servirán despois. E eu pensando neste momento de dificultad, o sea, como retos ou cousas como que nos atopamos, que a verdade é que de alguna forma non sorprenden as respostas porque son as mesmas ano tras ano.
un pouco pensando co que decía Cándido, vos, lo siento, pero sodes bellas glorias. Entón, e un pouco acontece nestes foros, nestes espazos, que nos repetimos as mesmas caras. E cambiamos un pouco, porque se nos ponen arrugas e tal, pero se nos salen canas, pero somos as mesmas. Ou con camisetas diferentes cores ou tal, pero senón as mesmas moi similares. E entón, eu creo que con esta parte de retos e demais, e tamén con isto que dicía Cándido das tecnoloxías, que tamén é algo que xurdiu aí como preguntas, como chegar a que haxa caras novas e demais, é o de sempre, non? Como chegar a outra xente, pero creo que é algo que do outro lado está pasando. E entón, mentras nos pensamos, os outros fan. E, mentras tanto, pues, nos pasan por encima. E non sei que facer con isto, pero sí que como que me remove, porque eu vexo que eu cada vez teño máis arrugas e cada vez estou máis debaixo. E entón non entendo nada de como eso pasa, non? Porque para min é sentido común que en realidad isto tería que estar petado de xente. E entón, bueno, como para min é algo que bueno, non sei como mudar ou que tal, agora vai seguindo a outra parte da conversa, que vai máis que cousas podemos facer, non? Que cousas se poden aportar e que se nos ocurre a nós que estamos aquí, e para seguir traballando, porque isto non é só de falalo, de intercambialo, senón de que poidamos, de alguna forma, leválo a cabo. Entón, así como en xeral, e con esta parte de conexión tamén emocional que a mí sempre me interesa, quería preguntarvos se estades satisfeitas con como se está levando a cabo esta conexión de mercado social que pasa aquí en Galiza, e que cousas faríades vos, vale? Así como cousas operativas que se puiderades, cousas operativas que faríades vos se estiveran a vosa man. Porque estamos aquí anotando por si algún día pues, nos toca la lotería o algo así. ¿Vale? Vale, moi brevemente, porque sei que vou coller as de Villadiego, que se di. A ver, eu tiña apuntado aquí, estades satisfeitos? Non estamos satisfeitos porque efectivamente non temos estruturado un mercado social que funciona autónomamente, que sexa un polo de atracción de máis e máis entidades e demais. E todo eso, como non está artellado, sí que, digamos, no lado positivo é que está, digamos, asentado, é dicir, está construídos eses alicerces para, bueno, pois a base das poucas ou moitas actividades que se van facendo ao longo deste tempo, sí que cada vez se vai incorporando máis xente, a pesar de que igual estamos os vellos aquí e as vellas, pero sí que se vai incorporando cada vez máis xente que sí que ve na conexión con estas outras entidades e persoas que xa estamos encerellados nesto de mercado social, sí que ven tamén unha oportunidade como un espazo de resiliencia, un espazo de apertura e incluso un espacio comercialmente o que sexa interesante, porque justamente cos seus produtos e da maneira da que os fan saben que nese espacio sí que vai estar máis valorizado e digamos, se vai dar, digamos, un xustiprecio ao que eles fan e ao que os consumidores que estamos neste lado demandamos. Sí que, digamos, vexo que hai un nivel, digamos, xa de camiño que hai que aproveitalo, non hai que desbotalo ni moito menos, e o que se lle pode engadir ao futuro pois é complexo. É complexo porque depende da capacidade que dicía antes de tempo e recursos para poñelo a andar, e xa casi meto xa a coletilla da seguinte pregunta, que non pode estar para contestala, que é que para construir ese mercado social un pouquiño máis estruturado hai que pensalo ben, é dicir, eu creo que iso é a clave de non dar pasos en faltos para non queimarse no tempo e gastar tempos e despois ter a sensación de non avance e, digamos, nese pensalo ben, definir que compromisos ten que haber polas distintas partes do espacio, que apoios e acompañamentos ten que haber para facilitar eses compromisos e para achegar a nova xente. Creo que
na mesma liña na que se está ou se veu facendo hasta agora, cada impulso, cada pequena actividade que fagamos ten que ser un espacio ou un momento para captar máis xente para o espazo. É dicir, que cando Reas monta unha xornada sobre non sei, cultura en Celanova ou en Xinzo, pois entonces aproveitar e seguramente apareza unha nova entidade que se dedica á cultura e que tamén ve na propia Reas, sino que fan as outras entidades que están convidadas, ve un espacio de interlocución e de cooperación tamén interesante a futuros. Entonces, vexo que aí, e despois tamén apuntaba hoxe pola mañán outro compañeiro o tema da formación, é dicir, que tamén temos que xerar, digamos, un relato que nos permita ter un discurso comunicativo e poder chegar. Eu creo que a cidadanía é moi difícil chegar, pero sí que temos que ir chegando a eses círculos que están máis próximos e que, pois non sei, pois polo tema de Gaza, polo tema de Palestina e non sei que máis, pois seguramente aí se abriu pois unha reflexión colectiva sobre como consumimos nalgúns sitios, pois eso igual nos dá pé para dicir, pois hai outros sitios alternativos nos cales poder consumir con outra serie de valores. E tedes que perdonar, pero teño que marchar sí ou sí. Vale. Moitas grazas a Reas polo convite e agardo que a xornada sexa altamente productiva. Boa viese de volta, Antón. Bueno, pois eu vou ser un pouco máis optimista. Eu creo que sí, estamos conformes ou satisfeitos co que temos, porque tamén somos coñecedores do difícil que conseguilo. Sabemos eso, que decía antes, os que estamos a moitas cousas e facer algo custa moito tempo, moitos recursos. Entonces, creo que o que está ben, sempre se pode mellorar. E eu creo que, como comentaba antes, que falta pensamento crítico nesta época que nos toca vivir. Dentro da economía social temos demasiado pensamento crítico moitas veces e a veces eso creo que é o que nos frena a avanzar. E eu creo que deberíamos actuar máis e pensar menos. Porque pensar menos refírome do tempo que lle dedicamos a pensar. En plan, xa, se estamos aquí, xa fixemos un traballo de pensar profundo para pasarnos do outro sistema ao que estamos. Entonces, xa fixemos un pensamento que a maioría da sociedade non fai, ou non fixo, ou non quere facer, ou como lle queiras chamar. Entonces, creo que deberíamos ser máis activos e menos reflexivos, porque pensar as maneiras de como podemos mellorar, como podemos atraer a máis xente, como podemos medrar, como dicía Cándido, hai moitas maneiras de facelas, pero hai que facer algunha. E se nos pensamos, se dedicamos máis tempo a pensar, oye, se facemos esta outra, se facemos esta, non sei que, fagamos unha. Vale, e tiramos para diante. Porque o tempo que dedicamos nos a pensar, a outra parte xa está facendo. E nos pasa por riba, como nos pasa moitas veces. Entonces, eu sería actuar máis e pensar menos, porque tamén, como dicía Cándido, temos que pensar se temos que dedicarlle tempo e recursos a estar nas outras redes sociais, e que aí é onde está a xente que queremos cambiar. Os que están nas outras redes sociais xa cambiaron. Vale, podemos dicirlle, vale, estás aquí, somos estes, pero xa cambiaron. O sea, os que temos que intentar é que os que están no outro lado cambien, e temos que estar nas dúas se queremos, pero nas outras temos que facer ese esforzo e dicirlle a outra ciudadanía que hai estas alternativas, porque se non estamos aí non as ven. Os algoritmos desas redes sociais e demais están para que os que van en contra sean menos visibles, pero se xa non somos visibles, xa non estamos, xa non teñen que ocultarnos, xa non estamos. A xente non nos coñece. Entonces deberíamos estar aí desde o meu punto de vista, deberíamos ser máis proactivos e menos reflexivos, porque a reflexión que fixemos para estar aquí xa fixemos e fixemos un camiño bastante máis que fixa a maioría da xente. Entonces eu creo que recoñecendo o traballo que custa facer todo isto, estamos satisfeitos
E o que engadiría sería non para perder moito tempo en pensar e máis en actuar. E se temos que facer feiras en moitos sitios, fagamos feiras en moitos sitios, dunha maneira ou doutra maneira, pero fagámolas para que donde esteamos a xente nos vexa. Porque se non estamos, non nos van a ver, se non estamos en redes sociais non nos van a ver, se non nos ven, non existimos, para eles o mundo é o que é. E se non estamos, non llevamos a facer cambio de chip. Nos sempre en todas as actos que imos e demais, estamos encantados de ir, porque ali a xente xa está máis, polo menos algo de concienciada está. Xa non temos que partir de cero, simplemente lle temos que explicar o que facemos e demais e a alternativa que hai que non sabían nin coñecían. Pero se non se fai iso, esa xente que as que nos chegamos ás feiras non nos coñecería. Entonces, deberíamos estar en máis sitios, se pode ser pois vais a miúdo e ser máis coñecidos, desde o meu punto de vista, porque eso, falta pensamento crítico e hai que darllo da maneira que nos vexan e hai que estar aí. Eu creo que estamos nun momento de xerme, sí que hai camiño traballado, pero sí que é certo que despois de escoitar os compañeros que quizás levan unha andadura moito máis longa, pois sí que vexo que hai camiño por camiñar. A mí tamén me gustaría quedarme ca parte positiva. Eu creo, bueno, sí que é certo que di Marta, en moitos espazos estamos sempre os mesmos, pero sí que é certo que nos que levamos nestes últimos anos participando dos mercados sociais que hai por toda Galicia, eu cada vez que vou coñezo un montón de xente, vexo moitas caras de xente nova que non ten tantas arrugas como a nós. Entón, eu creo que, bueno, pois que está, non sei se polos tempos convulsos que estamos a vivir, pero que sí que empeza a haber, bueno, pois xente nova que aposta pola economía social e solidaria, nova ou non tan nova, pero xente que está apostando por elo. Entón, creo que, bueno, para mí se debe ser un éxito, sei que a veces desplazarse e demais, pero o mercado social creo que, como temos a día de hoxe establecido, funciona, e tamén creo que funciona porque non é o mesmo nos que desde Solidaridade Internacional a veces vamos a unha feira calquera, como nós como entidade, non é o mesmo de poder falar dun discurso común e dicir, temos esta opción, pero non só nós, hai máis opcións dentro da economía social e solidaria. Non só a nosa, ás veces se toca ir a un feirón e explicar en medio de outro tipo de organizacións ou de outro tipo de empresas que facemos, pois é que ten un discurso así un poquinho máis, bueno, estos son así, pero cando estamos no mercado social estamos todas as entidades, temos un discurso máis ou menos común, temos uns valores que compartimos e vese tamén unha alternativa para a cidadanía máis común, é dicir, non só teño esta, hai máis cousas que facer, entón tamén para min eso creo que é importante. Vou eu, non? Bueno, pois unha vez máis, de acordo con todo, Ángel, me faz pensar, vouche dicir que sí, que non. Ao mesmo tempo. A ver, con isto que dicía Antón, igual, Antón comentaba, non? Que él consideraba que era moi difícil chegar, digamos, á ciudadanía en xeral. Eu coincido bastante con Antón, quero dicir, non porque pense que hai un grupo de poboación que ten valores e o resto son a panta de descerebrados, non se trata disso, vale? Pero sí é certo que, bueno, que vivimos nuns tempos de sobreinformación, xa o sabemos, e, carai, é máis fácil chegar a aquelas persoas que teñan, digamos, bueno, valores compartidos, como primeiro esforzo, digamos. E eu non creo que cheguemos a todas as persoas que digamos, sexan sensibles ao que representa a economía social. Incluso que a coñezan, Eu teño unha amiga, non teño ninguna dúbida de que é moi sensible a todo o que representa a economía social e solidaria, ninguna dúbida, pero que, sin embargo, está moi lonxe de participar en prácticamente nada do que podría ser o mercado social do que estamos falando, digamos, das entidades, produtos e servizos que representan a economía social. Esta amiga, fai algún tempo, tomando algo, me dicía que o que tiñades que facer era un manual con pouco texto,
unha cousa así se liña, en 10 puntos de como facer o traslado, digamos, dos produtos e servizos da economía capitalista a todo este rollo que vos traedes. Eu digo, guau, imos a poñernos a traballar en ese tríptico con 10 puntos de como facer ese traslado. Eu creo que aí hai moitísimo potencial. E xa digo, xa quero dicir, falando con esta persoa, non tiña ninguna dúbida de que ela valoraba o que nos, bueno, en conxunto, facemos e os valores que representamos. Pero non, eu estou seguro de que non chegamos a toda esa xente. Pasando isto, eu non estou, quero dicir, evidentemente satisfeita co que é o mercado social en Galicia nestes momentos. Bueno, supoño que non estou satisfeito co que é o mercado social en ningún lugar, porque evidentemente temos que ser ambiciosos, non? Dito isto, sí que penso que con moitísima frecuencia, probablemente a maior parte das veces, minusvaloramos moito o que somos. No sentido de que saiu fai ben pouco, uns pouquiños días, os informes da Auditoría Social de REAS 2025. Bueno, para quen non a coñeza ou para quen non teña visto todavía os datos, bueno, pois mirade, o 2025 a de calquera outro ano. Botadelle un ollo, é tan fácil como buscar a Auditoría Social REAS 2025 nun navegador. Aí veredes que a economía social non é unha broma. A economía social é un sector super importante. É igual que miredes o de REAS que miredes o de calquera outra organización, que sei, CEPES ou que vos que irades, ou a nivel galego. Vades a poder comprobar que, para que non o saiba, a economía social non é precisamente unha cousa pequena e irrelevante. Non o é. Outra cousa é que teñamos que crecer máis ou que teñamos que artellarnos de outra forma ou visibilizar o noso traballo ou pensar no mercado social como unha acción necesaria para visibilizar e artellar todo isto. Pero bueno, de logo, a economía social non é unha broma e isto sí que temos que telo ben presente. E por último, con respecto ao que comentaba Marta, ese gran temazo que é o das caras coñecidas, o das persoas que nos seguimos vendo, e quizáis, bueno, pois o gran tema da renovación xeracional, de non sei que. O gallá eu tivera grandes solucións, pero, bueno, si falando con xente que sabe máis que a min, que casi todo o mundo, e en concreto falando con persoas que están vinculadas co cooperativismo e demais, nos últimos tempos sí me están dicindo que está habendo unha creación moi importante de novas cooperativas, evidentemente cooperativas pequenas, de persoas novas aquí, en Galicia. E, bueno, eso a min polo menos sí que me parece un dato relevante. Eu direi que, bueno, supoño que como moitas de vos teño pensado bastante nesta movida, ¿no? De, bueno, que pasa con isto e que actitude hai que tomar con isto. Eu moitas veces penso, ainda falaba fai pouco con unha amiga e falábamos de, bueno, porque non se daba esta renovación, un pouco a pena de, a ver, eu podo entender e aceptar que unha persoa nova ven con outras ideas na cabeza, con outra forma de articular as cousas, bueno, ven con cousas diferentes. E hai que entendelo e hai que deixar espacio e non hai que ser un abuelo cebolleta no meu caso, non? Pero claro, que dá un pouco pena que moitas de nós levamos traballando moitos anos en determinadas historias e que dá un pouco de pena que ese traballo feito, digamos, de alguma forma se perda se non se dá esa renovación xeracional. E se o que ven a cambio deso, pois é que se serán novas entidades, novos proxectos que veñen a sustituir os anteriores. Bueno, este tamén é un temazo para falar longo e tendido, non? Pero, bueno, que eu, sobre todo, ante isto, penso que hai que estar abertos, non ser eso, non ser, ter unha actitude, eso, non de abo a cebolleta, abo que sexa, e o gallá, se xa certo isto que
que a mí me comentaban últimamente y que sí se está dando esa gran explosión, ¿vale? Por último, bueno, creo que a ver, o tema do mercado social, ideas operativas, prácticas, cousas que se podan plasmar xa, que se xan como vectores de traballo. Casi vou a deixar algunha desas cousas para o seguinte punto, pero bueno, eu estou moi satisfeito do que se está facendo, por exemplo, a nivel de rede de supermercados cooperativos, esta entidade da que estou participando nestes momentos. Ben é certo que ten unha facilidade e que ven a integrar entidades que son moi semellantes, evidentemente con moitas particularidades, cada unha delas, pero bueno, ao final é o mesmo sector de actividade, con problemáticas moi semellantes en moitos aspectos, entonces, bueno, realmente, claro, na medida que eres capaz como de ocuparte ou atender cuestións tan semellantes entre varios, hai un resultado tan inmediato e tan satisfactorio. Claro, isto non sempre sucede, quero dicir, a veces cando se artellan espacios que son máis multisectoriais, con entidades que teñen, bueno, pues problemáticas a veces moi diferentes, non é tan inmediato, ¿no? E iso tamén hai que poñer un pouco riba da mesa porque hai que recoñecer esa dificultade, ¿no? E nese sentido, eu sí, por primeira vez, quizáis na miña experiencia, estou vendo como unha intercooperación ou unha colaboración que é máis sinxela nese sentido. A ver, despois ten moitas outras dificultades, por suposto, pero é como, carai, é como máis fácil como detectar as cousas que nos poden axudar colectivamente. E xa está. Sí. Bueno, gracias polas aportacións. Estaba pensando, porque sí que o mellor recalco bastante o de Bella Gloria, porque sinto como moitos anos aquí estando de alguna forma por aquí. E agora así como pensando este idealista que levo dentro, sempre me pareceu que dentro da economía social e dun sector da poboación vivimos como nunha burbulla, non? E entón imaginaba esa burbulla como, sempre imaginei como de unha pompa de xabón que de repente ven algo de fora e fai pop e a tomar viento, non? E agora escoitándoos, como sendo conscientes de todo este tempo que se leva traballando, pero que seguides aquí, non? E entón que o mellor non é xabón, o mellor é cristal blindado, e en realidade, pois, existe esa burbulla porque estamos aquí, pero estamos vendo tamén o de fora, non estamos alleas, non estamos dende unha superioridade, estamos flotando, e o mellor están xurdindo moitas pompas de metacrilato duro por outros lugares, e que é bastante difícil como eso, sí, captalas ou entendelas, porque o mellor hai moitas brechas que nos separan cando estamos todos flotando no mesmo aire, non? Pero sí que é certo que de alguna forma sí que se están facendo as cousas ben, e gracias, Cándido, tamén por recordar isto da auditoría social, que é bastante importante, e sí que ás veces se nos esquece con este rollo como de pesar, non? En vez de pensar no positivo. E entón, bueno, como por deixar así como unha píldora ou algo como así cortiño, como pensando no futuro e na forma de artellar que esas pompas que estén por aí veñan e que continuemos con ese cristal blindado e duro frente ao que veña. A min gustaríame que dixedes como un desexo ou algo que deixades aí, como algo cortiño, pero algo como, aínda que sexa moi utópico, pero que sexa algo que, agora que vai vir o Nadal, que lle podemos pedir aos reis, ao palpador, ao lanchelo, que sei, a quen querades, pero un desexo que quede aí, como para estar mirando dende lonxe e poder camiñar cara a él. A ver, a mí como que gustaría é que o mercado tivese unha periodicidade fixa para que a xente tivese
ou non, coñecemento de que os primeiros días de cada mes ou dos sábados ou domingos ou que sexa de cada mes vai haber un mercado deste estilo en tal sitio. Si queres ir, vas, e se non, o máis probable que te tropeces con el e digas, concho, e isto aquí non sabía. E eso, desexo que máis ou menos sería máis fácil de acadar. E despois un desexo utópico sería ter que houvese nos medios de comunicación, igual que hai nas épocas electorais, espacios gratuitos para os partidos políticos, espacios gratuitos para a economía social. Que a economía social poida darse a coñecer nos medios de comunicación, pois dicindo hai outra alternativa. Igual que din hai alternativas políticas as que tes que votar, que haxa alternativas reais para unha economía diferente e que o Estado, xa que a economía social non é despreciable, que é un sector a considerar, pois que lle dé esa visibilidade. E como a economía social non ten obxectivo de lucro, pois que sean como os espacios para a época electoral, que son gratuitos. Nós non estamos aquí para gañar cartos, estamos para que o sistema cambie a unha maneira mellor e que houvese eso. O meu desexo utópico, que non depende de nós, pero que me gustaría que houvese, igual que se hai para decir que hai alternativas políticas, pois igual hai alternativas económicas e sociais para que a xente as coñeza. Pois eu vou a lanzar dous desexos. Un así máis de cara ao interno, e así un pouco menos utópico, eu penso, que sexamos capaces de ser todas as entidades que formamos parte da economía social e solidaria, tener un discurso compartido, que podamos decir, como ese mantra antes que decía Ana Lorenzo, de a misa vou e sempre solto, ese discurso, vale, en que teñas que repetir sempre, que sexa compartido, que seamos capaces de recoñecernos entre nós, de facer esas tres fases que falaban antes os compañeros, coñecer, implicar, consumir ou coñece, usa, cambia, vale, que estemos nesas fases, que podamos tamén transitar cara a elas, e despois así algo moito máis utópico ou máis complexo, que me parece máis difícil, é que a cidadanía toda a cidadanía sexa capaz en algún momento de recoñecer na economía social e solidaria ese mercado e que chegue ali que diga aquí podo atopar alternativas ao meu consumo do día a día. Ese sería. Vale. Eu diría, penso que dúas, ainda que seguramente se me acordará algunha máis polo camiño. A primeira sería, bueno, na liña do que comentaba agora Ángel, co tema da administración e da xestión da cousa pública e dos recursos públicos, bueno, seguir pensando na compra pública responsable. Que a administración teña moito máis en conta os servizos da economía social. Porque, como xa se dixo, estamos falando de entidades que buscan ter un impacto positivo na súa comunidade e isto ten que ser relevante a nivel político. Bueno, parece que está no Congreso pululando unha lei, por exemplo, de banca ética, veremos se eso se aproba ou non, pero, bueno, polo menos é boa nova que este pululando, no sentido de que, quizáis, algunhas entidades, supoño que isto podrá ter importancia a nivel de entidades como Fiare Banca Ética, supoño que non COP57, porque non é un banco propiamente, pero, bueno, moi necesario que vayamos dando pasos nese sentido. E despois, con respecto ao un pouco ao crecemento ou articulación do mercado social galego, e, bueno, isto é unha idea moi particular e moi persoal e pode incluso ser unha mala idea, non o sei, pero a solto. Eu sempre pensei, quizás xa digo equivocadamente, que
ao final a veces é difícil articular o mercado social en torno a entidades que teñen, bueno, pois un sentido máis local. Por moito que estas entidades sexan moi necesarias e moi importantes, cuidado, con isto non lle quito valor. Pero si de alguna forma sempre pensei que había entidades que polos servizos que ofrecen, polas súas características, teñen unha capacidade para vertebrar diferente, ou un potencial maior de vertebración. Pois estou falando, por exemplo, bueno, pois aquí temos na mesa un ou dous exemplos, bueno, pois podría ser Nosa Enerxía, podría ser COP57, tamén podrían ser outras. Por que digo que teñen outra capacidade de vertebración? E con isto non estou intentando cargar peso sobre elas, pero sí é certo que, por exemplo, no caso de Nosa Enerxía, é unha entidade bueno, que ten unha presenza en todo o territorio, cuyos servizos, quero decir, utiliza calquera, quero decir, todas e todos a nivel particular ou a nivel de empresa temos contratada esa electricidade con alguén, isto é así. E entonces sí que son entidades que teñen unha capacidade para ser como pouco unha primeira toma de contacto, digamos, co que é a economía social. Esa capacidade non a temos todas, quero dicir, non en todos os povos e cidades e vilas hai unha entidade que se adique como Solidaridade Internacional ou como Árbore, como, eu que sei, o comercio xusto, a produción de cosas, a comercialización de produtos ecolóxicos ou de proximidade. Bueno, pois non sempre existe eso, por moito que existe en moitos lugares tamén. Entonces, bueno, eso eu, para min, sí que sempre foi como, e de feito, bueno, un pouco na nosa práctica de comunicación, cando eu tive labores de comunicación, algo que tampouco se me dá especialmente ben, sí que é algo que tive moi en conta sempre, non? Que me parecía que eso podía articular mellor. E, bueno, aí o deixo. Dito de outra forma, Ángel, a ver, dademos vida e creer en socias. Non, xa sei que non é tan sinxelo, pero sei que sei, claro, de alguna forma sempre miras as experiencias máis grandes de outros territorios que dices, joder, isto tivo que ter como un impacto no desenvolvemento da economía social, ou eso penso, igual equivocadamente. E disculpade porque falo moito, pero me doe a cabeza, estou medio con trancazo e me escoito a mí mesmo. Veña. Bueno, pois recollemos estes desexos e colocamos a árbore de la economía social. Bueno, sí que isto non remata, temos 10 minutos agora se queredes facer algunha pregunta ou algunha aportación. Eu sei como así a forma de un pouco de recollida, así que por se non o sabía, despois estamos no camiño complicado, entón no camiño de traballar, de pensar, de actuar, de todo a vez. E eu como desexo pediría que non dependéramos dos cartos como euros, que dependéramos de outras cosas para que todo isto se levara a cabo. O sea, fin do capitalismo, basicamente. E, bueno, por pedir. E eu creo que estamos no camiño. Algún día pode ser que pase. E se non, pois, mentras tanto, vivimos aquí, dentro desa burbulla. E entón, bueno, abrimos a voz ao público. Temos algunha pregunta máis, se non, pero se alguén quere facer algunha intervención ou... Sí, Raquel. Hola. Bueno, antes de nada, mil gracias ás vosas intervencións. Como parte da equipa de REAS, a verdad que son super útiles, inspiradoras e tentase recoller todo. Eu escontaivo a mañá, escoitándovos a vos, quedeime tamén moito con que decía de Redanagos, non? Un pouco de coñecer, implicarse, non, e consumir, non? Como que ahora escoitándovos a vos tamén como que intentaba na miña cabeza decir parece que depende do cliente, porque tamén creo que hai que perder o medo, non? O que buscamos son clientes, non? Depende do público, do cliente o que vaemos, non? Pois as estrategias son diferentes, non? Entón, nomeamos moitas veces
ese pensamento crítico, sensibilizar para chegar á cidadanía, non? Que, digamos, sería un tipo de cliente que queremos chegar, a ese usuario final, pero tamén falamos moitas veces das entidades, non? Das entidades ou das persoas, como dice Cándido, que xa coñecen de economía social e solidaria pero que non nos consumen, e despois estarían as que pois, xa estamos consumindo, non? Serían como as tres patas por orden de dificultade. Entón, bueno, parecíame interesante pois que quizás nesas actuacións tamén pensemos un pouco, non, a quen nos queremos dirixir, porque a veces as estrategias igual son diferentes, non? E o mellor o que queremos comenzar é por impulsar e fortalecer este mercado social, pois facendo máis énfasis, por exemplo, en comunicación, en sensibilización, en concienciación, ou o mellor o que queremos primeiro é chegar a esa xente que xa nos coñece un pouquiño e que pode consumir. Ahora vou vos facer a pregunta. Despois tamén me paraba a pensar no dos servicios que decía de Navarra, non? De eses servicios básicos, non? Que eu pensaba non só, digamos, dentro do mercado, non? Decir, bueno, pois nós temos entidades de servicios básicos, entidades de consumo de roupa, entidades, sino quizás tamén sería unha boa estrategia pensar pois nese enfoque que digo de cliente, non? Pois porque o mellor o noso cliente son os concellos e podemos facer certas estrategias conxuntas para levar servicios que se adapten a concellos. Ou o mellor son os colexios que fan excursións, que fan cestas de Navidad. Entón, bueno, creo que tamén podería ser o mellor interesante como estrategia pensar en a que cliente vamos en global e o mellor ofrecer eses catálogos de servicios, pero tamén esa estrategia comunicativa que vamos levar a cabo. Dentro de todo isto, quería preguntarvos a vos, non como entidades individual, sino pensando neste mercado social que podemos impulsar dende Reas e con vos, cal pensaríades vos que é o primeiro, digamos, paso para, como dice Cándido, o mellor deixar de pensar e facer unha actuación xa, non? É dicir, cal sería o primeiro paso ou cliente o que nos teríamos que dirixir, non? A nos mesmas, a sociedade en xeral, difundindo a través de feiras ou de campañas, ou a esas persoas que xa están medio concienciadas e buscar estrategias para captalas. Entón, bueno, como que diferencio eso? Cual sería para vos o primeiro paso como para fortalecelo? O noso cliente ou o público? Pois, dentro da burbulla na que vive a economía social, que eu non considero que sea de xabón nin de cristal, creo que máis ben é de titanio, porque unha vez que a xente pasa a meterse dentro desa burbulla, non vai a sair nunca na vida. Entonces, esa burbulla, ainda que veñan lle dean golpes por todos lados, os que están ali non se van a cambiar. Porque o que decía antes, ese pensamento crítico xa se fixo e non o vas a cambiar. Vale, a hora de consumir, podrás consumir ou non dentro da economía social, dentro das túas posibilidades económicas e demais, pero se estás ali non te cambias. E desde a nosa entidade, desde a nosa enerxía, sempre decimos que temos os mellores clientes do mundo porque os que veñen non marchan. Porque os que veñen xa están concienciados e podrán marchar cando económicamente se vean apretados. E nos sempre dicimos, adiante, vaite. Cando esteas mellor e poidas volver a consumir con nós, aquí estaremos. E aquí estaremos porque a economía social é importante e somos unha alternativa real, polo que dificilmente vamos a facer puff e desaparecer. Entonces, eu insisto en que o cliente objetivo que deberíamos lanzar todos os nosos dardos serían os que están fora. Os que están fora. Porque eses, cando lle fagas cambiar o chip, consumirán ou non máis ou menos produtos dentro da economía social, consumirán alimentos, consumirán roupa, consumirán enerxía, consumirán o que sea, pero ou non, pero xa con ese chip cambiado. Entonces, unha vez que estás aí, xa te vas a cuestionar moitas cousas, xa vas a dicir, bueno, pois se quero mercar roupa,
Claro, que en Zara, por 5 euros, me decía a miña irmá, como compras un xersei de 60 euros a esta tenda si en Zara sainos por 5? E dixen, pois que esta tenda produce aquí, está dando traballo a esta xente aquí, e os meus cartos van a quedar aquí. Se eu compro a Zara, os meus cartos van a ir a un paraíso fiscal e non van a quedar aquí. Entonces, prefiro gastar 60 euros e axustar ao meu peto en outras cousas, pero os meus cartos van a quedar aquí e van a dar traballo a esta xente que está vendendo aquí, vai a dar traballo a xente que está producindo aquí, e están producindo e traballando nunhas condicións axeitadas, o sea, sabes, que deberían ter todos os traballadores. Entonces eu creo que o obxectivo é ese, son os que están fora. Os que están dentro, tarde ou temprano, acabarán consumindo e facéndose máis, implicarse máis na economía social, porque eso, o chip xa o cambiaron, xa están dentro da burbulla de titanio e non van a salir. Eu non teño así como tan claro, o sea, sí que teño claro que os clientes, o sea, as persoas que están dentro, é difícil que se vayan a outro lugar ou outro tipo de consumo, eso sí que teño claro. Pero non sei se teño tan claro fora, dentro, os que están no medio, a quen dirixirnos, o que sí que creo que é importante saber a quen nos vamos a dirixir para marcar unha estrategia. Non é dicir, non unha estrategia común para lanzar a todo tipo. Entón, sí que se queremos captar esos clientes que non coñecen nada da economía social e solidaria, teremos que ter unha estrategia. Se queremos consolidar os que están dentro ou que sexan máis partícipes, outra. Se queremos tirar hacia os organismos públicos, concellos e demais, deberíamos ter outra estrategia, así que creo que debería desa maneira, pero non sei se solo uns ou todos ou pasiña a pasiña. Dixe solo os datos principais aqueles. Vale. Os que están fora. Pois sí, eu creo que, o sea, eu tamén estou completamente de acordo contigo que os que están dentro e que sí que é certo que solemos ser fieles. É certo que tamén podemos mellorar todos moito. Sempre, por eso os de fora van é o que teñen que facer, mellorar. Eu, si temos que falar de público obxectivo, penso que, tal e como dixo Raquel, se non me equivoco, si temos un primeiro grupo de persoas que digamos que xa consumen na economía social, xa consumen no mercado social, temos un segundo grupo que digamos que se sinta aludido polos valores da economía social, o mesmo coñece un pouco por riba, pero non consume, e un terceiro grupo que nin coñece nin consume, eu me quedaría co segundo grupo por economía de medios, dende logo. Dito isto, non me adiquei na miña vida a facer targeting deste en marketing, o sea que se entenda esa miña opinión como a dun mero aficionado, vale? Pero sí, por economía de medios entendo que o segundo grupo é o que interesa nestes momentos. Isto non quita que evidentemente teñamos que seguir comunicando e expoñendo o que somos cara fora e cara a todo o mundo, pero por economía de medios, repito, me parece que o segundo é o que nos interesa, porque basicamente, retomando esta anécdota que comentaba da miña amiga de antes, quero decir basicamente o que te están pedindo é, mira, ponmo fácil, e se mo pos fácil, pois igual me animo. Por que quero decir? Porque realmente o que me estás contando sobre cales son os nosos valores me parece que son estupendos, pero non están dentro realmente. Te coñecen, ou te coñecen superficialmente, pero non están dentro, digamos. E con eso creo que nada máis. Hai alguén máis que quera preguntar algo? Aportacións? Sí? Martina? Sí, o nome de todo o mundo que está aquí. Boas. O sea, eu non quería facervos así ninguna pregunta en concreto, senón decirvos que non vos desanimedes. Non sei se porque me vin interpelada coa parte de xente nova. Eu creo que sí que hai mentes críticas, pero como tamén decides vos, os medios están mercados, entón non nos van a estar mostrando todo o rato todo o movimento que está vendo como os nosos.
porque para min é tamén super frustrante estar vendo como o meu irmán, que é máis pequeno que eu, e compañeiros, non? Entran nesas redes de fascismo, tal, ultradereita, porque é moi fácil entrar aí, non? Están en todos lados. Entonces, sí que as hai, inda que non as vexamos, creo. Somos poucas aquí, pero todas vimos de algún movimento, algunha organización, onde levaremos logo esta mensaxe, onde nos nosos proxectos a nivel personal ou como organizacións empezaremos a meter estas a transversalizar así como outras loitas esta. Entonces que sí, que non hai que desanimarse, creo. E que a veces consumir pouco está ben, non? Porque decides entrar ou non entrar. Eu, dependendo do momento, se teño capacidade económica, sí, pero, ostras, sabes, ahora mismo visto cunha mistura de economía social e solidaria e Inditex. Entonces, está moi ben tamén. Ser como 100% ética eu creo que é imposible. E está ben, non pasa nada. Eu creo que xa está. Era así como unha mensaxe de optimismo, creo. Gracias. Aplauso para Martina. Moitas grazas, Martina. Necesitábamos algo así. Eu quería facer unha brevísima reflexión. Teño aquí tamén 4 follas, Ana, de todo isto, pero vou ser moi rapidísima, intentarei, non? E non vou dicir nada que non dixerades, pero é así como... Levo 20 anos formando parte dun equipo, dunha entidade social, que formamos parte de nestes 20 anos aprendi moitísimas cousas. Cando Marta preguntaba cales son os retos, eu me preguntaba os retos ante que obxectivos, non? Porque é difícil, tan difícil, definir os obxectivos, e despois de toda a mañá chego á conclusión de que queremos posicionar un discurso disidente, ao mesmo tempo que queremos participar e ser parte presente e activa do movimento social, 1, 2 ou 1000. Pero, además, temos que facelo mentre sacamos adiante os nosos emprendementos, o suficiente como para poder vivir dignamente deles. E cando falo dignamente, quero dicir poder dispor de salarios axeitados, dos tempos para disfrutalos, conciliar e todo isto. Estas 3 cousas as queremos facer todo o tempo, en todas partes. E, ao final, comunicamos cando podemos, participamos cando podemos e sacamos os nosos emprendementos sociais a duras penas. E me pregunto sempre, levo 20 anos nisto, onde poñemos o foco? Eu non quero dicir que teñamos que escoller, o que quero poñer en valor todo o que estamos a facer, que as 3 cousas, todo o tempo, sempre. En calquera caso, isto sempre me leva a un lugar, sobre todo cando falamos de queremos chegar á cidadanía en xeral. Eu creo que quizáis dentro dunha semana pense outra cousa, pero polo de agora as miñas cavilacións van porque non temos que forzar chegar. Quero dicir, chegaremos, ou así o entendo eu, cando as nosas propostas sexan atractivas, sexan confiables, sexan aspirables, verdade? Na medida en que garanten esas condicións, esas melloras, esa dignidade, non? Laboral, vital e demais. En este senso temos que facer que as nosas propostas sexan, sí que o son, non son negativa para nada, sexan alternativas económicas reais. Sí? E aí, cando sexan, ou cando a xente perciba, esa outra xente, non os nosos, os outros, as perciban como reais, como tangibles, como confiables, porque alguén dicía ás veces que do noso sector se nos mira con desconfianza, verdade? Cando esteamos aí, a xente, o conxunto da xente, penso que quererá achegarse a nós moito máis do que o fai agora. E insisto, non o digo todo isto do pesimismo, senón sigamos, pero asumindo que é moito o que facemos, non? Pensade que os outros, os capitalistas, os malos, só se centran nun deses 3 elementos, verdade?
no último. Vender, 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 vender. O demais o teñe moito máis sinxelo. E quería rematar dicindo que outro día estiven escoitando un filósofo nunha conferencia que me pareceu brutal, sobre viña falando de como chegamos aquí, bueno, dende un punto de vista filosófico, non tanto político e demais, nos convidaba as entidades sociais en xeral a mudar as nosas formas de comunicar a outro, non? Sobre todo cando queremos posicionar eses discursos disidentes, non? E dicía que mudáramos o pedagoxismo polo concernemento. É dicir, que deixemos de contarlle a xente o mal que o fai, que deixemos de responsabilizar a xente de como ti consumes en Zara, o mundo está fatal, e lles convidemos a procurar ese lugar mellor, ese lugar desexable. El dicía, non nos sintamos culpables por ser a parte beneficiada dun sistema inxusto, senón aproveitemos ese feito e convidemos a xente a usar ese feito de ser a parte beneficiada do sistema para mudalo. E recomendaba unha película que eu vin nada máis chegar a casa porque a conferencia me pareceu brutal, que se chama No, que vos convido a todos a ver, sobre como en Chile o non ganou o plebiscito contra a continuidade de Pinochet. E aí o deixo. E grazas, perdón. Bueno, non sei se hai alguna pregunta máis. Estamos un pouco no tempo. E entón, eu así como a modo de conclusión, e tamén para preparar o terreo para a seguinte que ven, que un pouco máis de traballo conxunto, estaba pensando que en realidad, o sea, que, bueno, que o que dixo agora María, que o capitalismo fixo parte do traballo, non? Antes, eu cando comecei a militar nunha economía alternativa, falaba, tiñas que convencer a xente de que mercar de segunda man era algo interesante. Que, como te decía, pero como vas a usar algo usado de alguén, non? E agora, pois, hai Wallapop, Vinted e todos os demais e está aí. E ninguén se plantexa nada. E eu digo, joder, ¿no? En que momento? Ahora eles a utilizan e se benefician, ¿no? E Inditex saca con camisetas con feminismo non sei que e todos están campantes. E entón, bueno, pois, o mellor temos como que lembrar a diferenza, non? O que, porque o noso construe algo que realmente merece a pena e é porque xeramos esta comunidade, porque xeramos porque estamos construindo un mundo no que ademais de poder pasar por él, tamén podemos vivilo, habitalo, sentilo e ser felices. E non só ser felices consumindo, non? Obxetos e persoas. E entón, bueno, como ter eso aí como presente de que realmente somos diferentes e construímos algo distinto, vexa quen o vexa, porque o mellor dentro de 100 anos alguén escarba na historia e di, mira, isto xa empezou aquí. Non estamos aquí para velo, pero, bueno, pois haberá alguén que o escriba en algún sitio con letras distintas. E entón, nada, eso. Ahora pasamos como a seguinte parte, na que non haberá micros, non? Sí que haberá micros, Dios mío. A primeira parte, a contraparte del tal. Vale. E entón, bueno, deixo-vos con Mariola. Dou-vos as gracias a xente que estáis aquí, no espacio, Cándido. E nada, aquí estáis. Que teñades moi bo día e moi boa charla. Gracias. Vale, teño que poñerme na luz. Sí? Vale, pois vou para arriba para que se me vesa. Si quería, bueno, son Mariola Mourelo da cooperativa 50 Pes Consultoras. Me parece un pouco raro sentarme así aquí, pero bueno, así para que a xente que estades en casa tamén nos vesades polo menos esta primeira parte, a ver si poñen cando podades porque un pouco, bueno, primeiro agradecer todas as mesas, as reas, evidentemente sempre, no, da que somos tamén parte en 50 Pes Consultoras e que nos dá tanto, non, a todos os niveis. Pero realmente todas estas persoas, estas entidades, estes pensamentos, non, e me encantoume escuitar que está ben? Vale, está aí Chus controlando.
que tomachedes moitísimas notas e que hai moita enerxía non para esta parte que é a parte de dinámica participativa. Teremos unha primeira parte agora e despois outra pola tarde. Entonces, as persoas que estades en casa podedes facer isto porque hai unha parte onde vamos, bueno, o que vamos realmente a facer en esta dinámica é facer esa ponte entre a reflexión e a acción. Gustoume moito que se fixera un pouco esta dicotomía de ou reflexionas ou tomas acción. Bueno, pois aquí vamos a facer esa ponte entre esa reflexión que é tan necesaria cara a esa acción que non vai a terminar en acción, sino que vai a facer como un círculo de reflexión, acción, e vai ser un pouco que vos convidamos a facer desde esta dinámica. Vamos a primeiro a contestar esas preguntas que tamén se contestaron desde a mesa e que creo que todas teñamos na cabeza. Bueno, un pouco vamos a facer unha parte aquí como máis presencial con posits e repartir e que cada persoa pois un pouco responda en cada un dese, pero na casa, por favor, facedio tamén, inda que non vayades participar aquí, inda que tedes unhas cuantas horas que si queredes pola tarde vides e vos unides con nós, pero é como contestar esas preguntas tamén, esa parte de reflexión e de recollida de toda esa información, de toda esta motivación, non, inspiración de toda a mañá. E, bueno, pues, a nivel de aquí da sala vaise facer en posits, podemos ir repartindo si queres, un posit por pregunta, con que poñades o número da pregunta 1 e poñedes aí a resposta ou respostas que teñades, estupendo, e despois a recolleremos para facer o traballo da tarde. Entonces, bueno, na casa tamén, pois animadevos a facelo, non sei se o mellor as podemos recoller aquí, pero polo menos as levades para casa para poder despois traballar con elas. E na parte da tarde o que faremos vai ser precisamente facer esta dinámica que, bueno, ten un nome, pero vamos a adaptar a esta situación que é espazo aberto, onde o que vamos a facer é coller toda esta información e estos desesos, non? Como ben decía a última pregunta desta última mesa, e tentar transformalos, empezar a transformalos en accións, non? A concretizar, non? Eso que está costando tanto, que temos maravillosas ideas, estupendas, por onde comenzamos, como facemos. E o que vamos a facer pois, é unha dinámica que tamén ten como uns criterios, que se prioriza calidade sobre a cantidade, é dicir, non nos interesa tanto abarcar todas, porque ademais xa sabemos que é bastante complicado, senón aquelas que ten máis enerxía, máis motivación e que queremos tratar agora. Entonces, bueno, primeiro a recollemos para ter esa visión como máis xeral, ese mapa, non, que nos pode dar moitísima información cara ao futuro, pero pola tarde sí que traballaremos máis en esa línea e con esos pasiños para concretizar a ver hasta onde chegamos. Entonces, en principio, a xente que está online nos despediríamos aquí. Podedes, iso sí, bueno, pois animarvos a facer esta primeira parte do exercicio, esta parte máis reflexiva. Si, ahora van, menos mal que me van avisando. Temos aquí a Chus, que é unha coordinadora fantástica. Aquí un traballo en equipo moi grande. E bueno, pois esta parte da dinámica sería un pouco para a xente online aquí, a non ser que veñades pola tarde aquí a Carballo. E para a xente que estades aquí, ahora vos explicarei máis polo miúdo como facelo se hai dúbidas. Traballaremos con isto a primeira hora da tarde a partir das 4. Vale, pasolle aquí xa. Bueno, pois a todas as persoas que nos seguichedes ao longo da mañán a través da canle de YouTube de Reas Galicia, darvos as grazas por estar aí, por acompañar, por dar seguimento. Vos vamos a despedir aquí, porque o que acontecerá a partir de agora é este traballo cara ao interno. Todo o que bichedes quedará nesa canle para cando queramos revisar e facer uso delo de cara aos vindeiros congresos, que de seguro haberá máis. De novo, grazas a todos e todas, e vémonos no terceiro congreso Galicia e Economía Social e Solidaria.